As Conversas da Lobeira. Moi boas, benvidas, benvidos a un novo directo, o derradeiro do ano 2022-2021, ai, xa estou no ano que ven, do ano 2021, derradeira conversa da Lobeira antes do parón de Nadal, que haberá un parón de Nadal na canle, xa volo contei hoxe, onte, e volvo contar hoxe. Hoxe temos con nós a Luís Penín, co que xa falei largo e tendido en Vilalba, nunha terraza que tomamos ali algo, estivemos como cousa de case 4 horas falando ali de todo, arreglando o mundo. Luís Penín, escalador e alpinista, 3 veces piolet de ouro pola FEDME, é membro do equipo nacional de escalada para participar nun campeonato do mundo, pero non me vou adiantar. Entón, benvido, Luís, ás conversas da Lobeira. Moitas gracias por invitarme, Fran. Eu vou estar super a gusto contigo aí, porque parece que xa eres un colega de toda a vida, non sei por qué. Dicíanos o Leandro o outro día que a xente que lle encargaba cadros, el tiña por xente coa que sería capaz de tomar uns viños, e eu coido que con toda a xente que fixen unha conversa podería tomar un café, unha sin alcohol, unha con alcohol ou mesmo un balón de algo. Pero digo, o primeiro é o primeiro. Na Lobeira Today, nas conversas da Lobeira, o primeiro que facemos sempre é preguntar, bueno, idesme ver que miro moito así, porque hoxe teño a pantalla un pouquiño máis lonxe, a pantalla adicional que uso para ver o chat e ver estas cousas. Entón, idesme ver que miro así de vez en cando, porque teño a pantalla ali arriba. Pero, polo resto, todo ben. Non estou no sitio de sempre, como podedes comprobar, non hai árbore, non hai luces, pero estamos aquí. Estamos aquí, que é o que conta. Entón, os chícharos, Luís. Eu teño unha aposta, bueno, unha aposta, teño un tira e afrouxa cunha amiga, se che saben os chícharos ou non. Ela di que non, e eu digo que sí. Saben che os chícharos? Sí. Oh, sí, do meu equipo. Sabes por qué? Porque mira, un dos platos preferidos meus é a ensaladilla rusa. Que dices? Ensalada rusa. O sea, con chícharos, por favor. Que rico. Como a miña mãe, con atún. Se son da casa, mellor. Claro, da casa e tal, etc. E despois, outro plato que tamén fai a miña mãe Sara é a merluza con chícharos, espectacular. En salsiña verde. Sí, sí, sí. Oh, que rica. Entonces, eso, a ver, como non llevamos. Que temos, que temos os galegos coa comida? Que nos pasa? Unha pedrada grandísima. Sí. Non sei por qué, en realidad, pero é un trallazo así. Sempre, tanto sempre. Que a veces me quedo sorprendido incluso cando visito a outra xente noutras casas, no, que te invitan. E guai, ¿no? Que eles están na súa forma de vida. E se vai salir e dice, o da miña casa é exagerado. Pero pénsalo pa ti, ¿no? Sí. Porque dices, esto é unha comida normal. O de miña casa é unha cosa exagerada. Que además, que nos pasa? Comezamos a falar de calquera tema. Agora non, porque comezamos falando de comida, ¿no? Que é como se comeza aquí nas conversas da Lobeira. Pero que pasa cos galegos que comezamos a falar, imagínate, política. Comezamos a arreglar o mundo, a arreglar España, tal, non sei que, e rematamos falando de outro día comín en tal sitio, puxeron un... E diste, unha racións, unha cousa, tal. E diste, ou na casa de miña aboa, sempre, recuncamos, tal. Sempre acabamos falando de comida, como pode ser iso? Sí, eu non sei moi ben por qué, pero igual é tamén os sabores, non? En realidad, Galicia é un territorio bastante rural, bastante ligado ao rural, incluso a xente da cidade ten o seu aboa, a súa aboa, que sempre ten un vínculo con sí, bueno, rural, no. Dicíanos ese sabor rural auténtico, que non son iba a decir, sí, una marca de supermercado, pero en fin. Sí, sí, dicíanos o Luis Iglesia que mesmo as cidades teñen algo da aldea, ¿no? Porque cando lle facía a terceira pregunta que che vou facer, porque podemos obviar a segunda, se queres, porque che iba a preguntar praia ou montaña, pero me parece que está bastante claro. Neste caso non hai dúbida. Bueno, tamén a playa me gusta, Pero agora, pero vouche poñer a pregunta como é. A pregunta como é real, que é praia ou río? Que prefires? Que buena esa. Pois mira, eu aprendí a ir no río. Eu sería casi máis de río, mira.
Sí. No teu aparte friol, no teu, no teu friol natal. Pues en realidad en Lugo ali no, bueno, en la zona esa das piraguas y tal, que cuando entrenábamos piragüistas y todo tema ali. O lado fluvial. Nos fondás, aprendí a esto a nadar, ali a can primero, y después llegar a mitad del río era una aventura, ¿me entiendes? Mi hermano cruzaba el río y volvía, tío, quedaba ali. Con la boca abierta a dos pies. ¿Cómo fai? Entón, río ou praia, mollate aí. Eu son de río, eu son tritón. Eu son de río máis, pero bueno, tamén recoñezo que últimamente, nos últimos anos, me está gustando a praia bastante. O sea, sí, por lo menos días que vou que non son moitos. Pero digo eu, praia en plan, porque esta pregunta tamén a fago sempre, ¿no? Praia en plan, vou pola mañá para coller sitio, levo bolsa nevera, como na praia, fago sobremesa, sexta, durmo, baño-me, etcétera, volta e volta, e volvo ás 9 da noite para casa, ou eres dos meus de a 6:30, 7, vamos para a praia, bañito de media hora, esperamos a que seque un pouquiño, sabes, agardamos a que seque un pouquiño o traxe de baño e voltamos para casa. Sí, en tal caso de elixir, evidentemente, a respuesta B. Totalmente. B. O sea, o resto para mí sería matarme directamente, sabes, como... Pues, sí, sí. Si un gato na auga, me entendes, despois o sol, todo o día. Entón, agora, si ven a terceira, que é aldea, vila ou cidade? Sabendo que as cidades galegas teñen moito de vila e moito de aldea. Sí, bueno, aí teño clarísimo tamén, eu son da aldea. Aldea. Sempre tienes un aspirante a punky da aldea. Sí, en serio. Sí, tú no, no sei, bueno, sí. Na aldea sempre hubo determinados personaxes que eran auténticos punkis, sin saberlo. Punky da aldea. Sí, sí. Defíneme, o sea, definamos sin cresta, punky... ni nada, ni... No, no, definamos punky da aldea. ¿Qué é un punky da aldea? Punky da aldea é alguén que, bueno, que en realidad vai a facer o que lle peta. Vai a facer o que lle peta. Sin, moitas veces tampouco... ter moita contada opinión é do que dirán. E moitas veces a estes personaxes que ao final a xente acaba como medio respetándoos, no? O seu espacio, no? Raros que son. Convivindo todos en armonía, o punky polo medio sin ningún problema. Sí, sí, sí. Oh, es como... Como foi? Como foi a túa nenez? Como comezou todo? É dicir, xa de neno andabas a javear polos balados e subindo pola, sabes, subindo os paus da luz e estas cousas, ou tardache? No, tardei ben pouco, sí. Intentaba subirme a todos os lados desde pequeno. A miña nené foi moi vinculada, porque eu realmente, meu pai é de Friol, miña nai é de Otero de Rei, unha aldea que se chama Vicinte. Bueno, pues estuve moito en contacto sempre coa aldea, no? Inda que vivíamos en Lugo, pero nas afueras de Lugo, vale? Entón, tiñamos o, bueno, os prados ali ao lado, podíamos estar en 5 minutos no centro, 10, e tamén disfrutar desa parte, non? Entón, sempre estuve moi vinculado co exterior, coa natureza desde pequeno, horas e horas na natureza, entón, eu creo que sigo un pouco esa dinámica ahora, teño bastante vinculación coa natureza, sí. Tela grabada en de veneno? Sí. Tela grabada en de veneno, digo. Sí. Grabado, pues, en todas las maneras, ¿no? En olores, en sabores. Sabores que dices, Dios, a manteiga da miña tía, ¿me entiendes? Que era de verdad. Eso no había ni nevera ni nada, ¿me entiendes? Collía esa manteiga, esa botaba no pan. Oh, es pasache... Ahora que falache dos sabores... Estamos hablando de comida xa, ¿eh? Non ia pola comida, mira. Agora que falache de sabores, a mí pasábame unha cousa cando corría ben cedo pola mañá e así sen quencer moito. Que de repente, si o esforzo era moi amplio, moi grande, non moi brusco, tiñas ese sabor como a sangue na boca, sabes? Esa quemazón, sí. Ese sabor a sangue. E veume ese sabor, cando falache, os sabores, tal, natureza, escalada, sabores, pum, sangue. Sí. Tiveche alguna vez alguna ascensión ou alguna escalada na que tiveras esa sensación de, Dios, de esa quemazón, ese sabor a queimao na boca? Sí. Moitas veces, sí, sí. Eso que sería, unha M que... Moitas veces se mezcla con un sabor incluso xa cando entras, porque a veces se pasa
tensión, ¿no? Cando mezclas ese sabor con tensión que che deixa a boca como unha suela de zapato, ¿me entendes? Sí, seca. Sí, pero bueno, aparte de esforzo, sí, sí, sí. Lembro-me incluso unha vía que fixen en Suiza, xa non me acordo, bueno, que era, bueno, era unha salvajada física. Si fixera só tres, podríamos buscala, pero facendo as vías que fixeche, que tiña apuntado por aquí, pois como cousa de máis de 100 vías, máis de 100 vías. Chamase No Limit, era unha vía coñecida ali en Suiza, incluso a nivel, bueno, era unha vía coñecida, era un monstruo, eran 40 metros medio de teito, sabes, aí, bueno, en fin. E me acordo de que, bueno, en realidad, porque llevo tei, aí, tuve suerte tamén, Fato suerte sempre importante. Bueno, pa facela estuve en máis dunha hora, o sea, unha hora e pico de esfuerzo continuo, o sea, nun teito, escalando un teito. Claro, colgado. E claro, esa sensación de sangre, sí. E despois xa pasa a sensación como de... Aí entre unha movida casi psicológica de... Porque, que diferencia... Non contaba nin o que me decían xa. É dicir, xa estabas obcecado aí co tema, non? Sí. Porque sí, digo eu vin algunhas probas destas que hai de xente subindo o arco dunha ponte. Daste conta? Sí, sí. Que van subindo ata que non aguantan máis e caen. E pum, paura. Eso é algo parecido, ¿no? A unha subida solo teito, é dicir, todo o tempo vas colgado, ¿no? E cada vez estás máis vas sobre os antebrazos e sobre as maos. O sea, foi unha, a ver, hoxe en día seguramente non daría ese pegue, o sea, ese intento, ¿no? Non faría esa vía, era demasiado. Daquelas era máis novo, eu que sei. Tamén moitas veces a ignorancia faite valente, tú que tamén traballas con este rollo, non? No teu chollo, a ignorancia fai moita... O non saber... Que probas dices, non volvo. Sí, sí, sí. O non saber dá moita afouteza, sí. Digo, como, entón, como era o Luís Neno? No, cantas veces che tuveron que facer o sana, puñeche tiritas, curo cromo, porque a ti botarían che curo cromo ou mercoromina, a ti o betadina ainda non colliche daquela. No, que vale. Entón, como era aquilo? Pois era un bule, era eu, miña nai, tiña un bar, e nos tiñamos moita vinculación cos clientes, os clientes eran casi da familia, no? Mira, vi unha charla, un podcast tamén moi guapo de Touri, de Touriñán, recordoume moito a miña infancia, a que describe ela ali no seu bar e tal, foi unha cosa así, eu tiña unha familia enorme, en realidad, éramos casi todos unha familia. Eu saltaba de mesa en mesa, bueno, en fin, dunha volta, cando veo o camión das gaseosas, que xa sempre conta a miña mãe, contou unhas 424 veces, máis ou menos. Máis ou menos, Sí, sí. As máis son así, sabes? Por lo menos a miña. Nada, eu tiño un carricoche deses de como de pedales, ¿no? Que non era, era un coche con un volante con pedales. Sí, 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 eu no polo bar, pois salía toda a caña, e salín pola porta fogueteado, xusto pasou o camión das gaseosas, coa santa suerte de que quedei entalao entre as dúas rodas. O sea, petei na roda do outro lado e ali quedei parado. Entendes o que che digo? Ai, mi madre. O sea, ese foi microfuntésima de segundo. Claro, miña mãe quedou blanca. Saliu, estaba ali debaixo do chisme sin ningún problema. Dios. Sí, no, bueno, sí, era trastiño, pero éramos nobles, éramos vos. Eras traste así, rollo físico, rollo de facer, bueno, tirarnos pedras, cosas destas, que facíamos un menos antes. E cando te descubreche, cando te descubriches flipado pola montaña? É dicir, en que momento diste, hostia, o mellor isto, tío, o mellor molame moito o tema este. É dicir, en que momento dixeche ti, porque non creo que dixeras, vou facer a subida ao Everest, ou vou facer a salida, a subida de non sei que, ou vou descubrir unha nova vía en... Non, non. Digo, eso empezará pouco a pouco, non? Empezarás en pedras, sí. Despois subindo ao mellor unha pedra máis grande, ata que te descubres viaxando a un sitio para facer unha vía de non sei onde. De... Entón, como comezou? Como chegas a isto? A isto da escalada, non? Pues mira, desde pequeno xa me molaba subir os árboles, é verdad. E despois sempre
que íbamos a xugar o fubito, que todo o mundo xugaba o fubito daquela, pois eu, os colegas, había un muro de mampostería ali, e eu empezaba a gabear polo muro, sabes? E os colegas do barrio, o Lolo e tal, o Marco e tal, éramos cinco, e ele subía un pouco, depois tal, e a min, me empezou a enganchar a min esa sensación, e despois, anos máis tarde, xa, pois foi este, que che teño que agradecer a sintonía que puxeche, gracias, Fran, por favor, sí, a sintonía de Suso Sainz, que da filo de lo imposible, que evidentemente, sí. Teño que recoñecer que a primeira vez que vi a alguien escalar na tele, al innovar, vino unha imaxe dun escalador, e dixen a meu pai, eso é o que quero facer. Así foi. Así foi. Busquei un club de montaña, depois atrás de un colega, bueno, atopei un club de montaña, o único que había en Lugo así un pouco máis activo en plan escalada, e vin ali, bueno, pues con un colega que é Luis, que somos amigos forever de Night, ese, pues bueno, era un auténtico barrenado tamén, e meteume no mundo da escalada de cheo, e vamos, me acordo as primeiras, íbamos andando 9 kilómetros para ir a escalar. Empecé a escalar con unhas Jota Hyber, con unhas Múnich, de un fubito. Uh-huh. E despois a primeira corda, o primeiro arnés meu, deu moi lucho, en paz de estar, que viña ali polo bar. O tío se dedicaba a subir polos postes eléctricos e tal, e tiño un arnés deses. E díxome, un arnés que eso, tú verás, ese era para dous Luis, sabes? Daba de doble volta. O tío Lucho era un tío enorme, de un 90, sabes? Bueno, va, vale, veo ese arnés y con ese arnés, una ferretería serra, compré un cacho de corda de 3 metros y un mosquetón y fui a una cantera a escalar ya así, solo. Después, ¿solo? Sí. ¿Tiso? Sí. Entonces, digo eu, porque todo isto... Ten no, una... pues con Luis e todo esto, sempre escalei, sabes, pois, con xa. Luis e co que chegache agora, sí, últimamente, ou en febreiro do ano pasado, non? A facer a apertura esta pola que vos deron o Piolet. Non quero dicir o nome aínda porque imos chegar a ela. Pero é ese mesmo Luis, non? De Riojano. No, outro é, no? David. É David que é de Logroño. Ah, vale, sí, vale. É David co que fixeche a apertura. Sí. Vale, vale. O sea, Luis é colega de sempre. Sí, sí. Os dous Luis. Estes colegas que xa van a ser pa sempre, non? É como ter un irmão que xa va a ser... Sí. Xa pasa o estatus de inda que te enfades con él, vale, que non me enfadei nunca, sí, pero xa tes o dereito de enfadarte como que se enfada co teu irmão, pero non vais deixar de ser... Sí. Son eses irmáns elexidos, non? Eses, sí, irmáns que sí elixes, non os que non, os que nacen e crecen. Sí, bueno, eu teño un irmão cojonudo, verdade, entón digo, pícache iso, como cal foi o primeiro gran fito? É dicir, o meu primeiro gran fito nisto do Twitch, por exemplo, foi transmitir dende Serrano. O meu primeiro gran fito na natación foi nadar unha travesía de 900 metros na ría de Ferrol. No, é pouco, para un nadador de augas abertas é pouco. Pero ría é outra cousa. Nunha ría, na, ali un cachiño. Creo que fora, de feito non fora nin 900, fora 250 ou 300 metros, fora a primeira vez que nadara ali. A seguinte xa foi unha milla, despois nadía de Barria de la Maza, que foran 2300, pero a primeira foron 250, era moi pequeno, tiña 10 anos, creo. 10 ou 12 anos debía de ter. Entón, cal foi o primeiro gran fito? A moto, que tú tamén tes a enganche coa moto, Tamén. Pero a moto hai varias, xa. Entón, cal foi o primeiro gran enganche? O primeiro gran... Sí, o primeiro gran fito de Luis como escalador, non? Esa canteira podería ser ou foi máis adiante? De dicir, xa, escalador. En realidad, como que considerar o fito personal... Pues a verdad que non me lembro, porque en realidad foi como moi natural todo, sabes? O sea, eu escalo de maneira natural porque me gusta, me encanta escalar, o que máis me gusta no mundo. Entón, pues, despois xa os objetivos que logo me plantei máis adiante, xa era un escalador máis experto, pero ao principio iba máis como escalando, máis así natural, non tiña objetivos. Pero sí, é verdad, pues o primeiro fito, por exemplo, pois seguramente a primeira vez que viaxei
a Quirós, aí a Asturias, que fomos un autobús non sei cantas horas, e cheguei e vin os muros estes tan grandes, non, nos escalábamos entre as pequeninas. Vin uns muros destes enormes, deu unha impresión, non, deu unha impresión increíble. Fixe unha vía que é quinto grado, quinto, non? De unha maneira, quinto é como bastante cinturón blanco, por dicilo, vale? Vale, Cinturón vale, blanco, absoluto, vale. vale? O que non Cinturón teña blanco. nin idea, agora mesmo, o que non Idea. teña nin idea de Cheguei para lá. karate e de... Oiche, o que non Sí. teña nin idea de karate nin de escalada está perdidísimo agora mesmo. Sí, Con o bueno, cinturón cinturón blanco. blanco, niña idea, o sea, o primeiro día que va a salir, tal. Cheguei Sí, ali, sí. estaba empezando, vin, había quinto, pasei un medo, había, tiña 20 metros ou 25, ¿sabes? Non era nin moi grande, pero para min era impresionante, era como unha cousa aí. Claro, que 20 metros, 20 metros dende Sí, abaixo non é como 20 vas. metros dende arriba. É dicir, Claro. eu recordo de ir con un paipo destes de corcho á praia e ao mellor había olas, unhas ondas de ponlle, que podían ser metro e medio, metro 80, como moito. Sabes, dende a superficie, como moito un metro e medio, metro 80. E xa, cando estabas arriba de todo o aula, parecíache, Dios mío, Nazaré, polo menos, sabes? Estabas ti ali, facíaseche moito, non? Ao principio. Despois xa, co tempo, pois ibas soportando máis. Isto é como as pelis de terror. Conforme máis ves, máis aguantas. Mas é como picante tamén, pasa igual, Tamén, canto máis O comes, máis picante queres. igual, Sí, máis toleras. Sí, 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 sí. sí. O Pois que... eso, bueno, por rematar xa a historia, eso foi, quedei impresionado depois anos máis tarde, bastante, bueno, non tantos, fun ali, cando repetín, dixen, Dios bendito, si isto é super fácil, ¿no? Isto era Soy como, como un pero gato. en aquel momento sí que foi para min, como dixen, ostra, isto vai en serio, ¿no? E hoxe, digo, en que momento dades o salto, non? De Asturias ou algún sitio máis da península e decides, non, vamos onde os grandes, vamos a como se chama, a Dolomitas, a Austria, a Suiza, a todo por aí, o Tirol. ¿En qué momento dades ese salto? Porque a mí flípame, é dicir, Sí. flípame, bueno, hai moitas cousas que me flipan, pero xa yo dicía a Gonzalo, cando falei con Gonzalo hai xa moitos meses, que lle dicía, flípame a devoción vosa, ¿no? De dicir, vivir para iso. Sí, tío. Sí. A mí Entón, tamén me flipa eso, Fran. Tanto que eu mismo non o entendo, estou agora nun proceso de entendemento. Digo en serio, totalmente en serio. Digo, como pode ser? Sabes como vi miña mãe? Eso estás un verme nun miolo metido. picouche un bicho Co aí. comendo, comendo, un verme comendo un miolo aí. Que digo, co verme xa ten que estar grande, porque 30 anos comendo un miolo xa ten que ser xa unha cosa criminal. Claro, Pero porque sí, non o entendo, non o entendo nin eu, Fran, de verdad. estos comezos dese arnés xigante e esa corda e ese Sí. mosquetón, estamos falando de do Luís con da fa 7 anos. Sí. No ano 90. Más o menos Jolín. 91, por ahí. Sí. Y de ahí pa de ahí para arriba todo. Es decir, ¿en qué momento dades ese salto extranjero? Bueno, o salto, a pregunta é boísima, como ya sabes que son un admirador teo en moitos aspectos. E un do que che teño que felicitar antes de contestar a pregunta, vou preguntar tamén a ti, ¿eh? Ay, pregunta, pregunta. Así todo. Que te teño que felicitar polo galego que falas, é impresionante. Tes un don pa as linguas. Hai Tes un don días pa as linguas. que Sí. é mellor e días que é peor. Vasme perdoar un Sí. momento porque son moi choco e non enchufei a corriente o ordenador e vou non enchufar, vale? Un Vale. momento só, eh? Vale, Contalles sí. a historia de como chegache ao estranxeiro. Eu poñuche aquí para escoitarte. Vale. Pues bueno, que realmente foi eso, foi o proceso mental. O proceso mental é o máis importante. De decir, bueno, pues vou a ir a un sitio a probar. Nada más que a probar. Sin intención de nada. Pero muitas veces a mente mismo no, no, nos limita nas decisións, ¿sabes? O sea, eu como escalei desde pequeno, de maneira natural, moitas veces tuve que baixar dos sitios porque non podía. Pero moitísimas veces, vamos, a maior parte das veces, ou caer,
En fin, entonces, a base de intentarlo, pues al final consíguelo, ¿no? É o mismo efecto nunha pedra pequena que despois o podes trasladar cando vas collendo nivel, pues a decir, bueno, vou a probar vías que me chaman a atención por lo que sea, ¿no? En este caso eran vías pues que eran un reto físico e mental para mí, ¿no? Sobre todo mental, que é o máis interesante, eu penso. Proceso mental. Nada, pues tiramos para lá e así foi. Quero dicir, para min a lei que non existe, pero en tal caso de que existira unha lei aí na montaña, ponme a montaña. Ponme a parede, ponme a rocha, ponme a montaña. Non me pon nin a miña mente, nin a opinión do externa. Ese é un pouco... Entón, cantas veces, porque a min antóllaseme non, o mesmo que eu gasto cartos en informática, en moto, en guitarra, cantas veces te chamaron tolo? Boa. Me vou facer unha camiseta outro día nun directo que estabais aí os tres dándolle calla que me escofono de risa coa vaia, é flipante. E decíasle facer unha camiseta, non? Vamos facer unha camiseta, non? Falabais algo así, de facer unha camiseta Sí. que poña non me acordo que, porque non teño unha memoria. Pois vou No, facer unha camiseta de non me chames máis tolo, please. ou son tolo, xa sei, Os son sabes? todos, mira, xa está, millón, mira que eslogan acabo de sacar. Sí, No, sí. eu digo sempre a de facer a de NDF, ¿no? De non dou feito. Non do feito, non do feito, esa é a Vale. que decía, non do feito. Pois pues eu vou a Eu digo decir, sempre como esa. era, xa os que A fin. de ah, son tolo, xa sei. Son todos, xa os sei. É máis, Bueno, podes poñer son tolo diante e xa o sei detrás, sabes? Para que cando te vexan pa vir, cando pasas, non? claro, cando te vexan vir son tolo e cando miren para atrás vexan xa o sei. Sí, pues un poco así. Está. Entón, que foi o que pasou? No, como primeiro. Vou compartir agora unha cousa, vale? Porque no ano 2012 xa moito contra aquí, non? Entendo que Sí. houve moitas cousas antes, pero chocoume moito atoparme buscando documentación para isto, non? Que non busco moitísima, pero algo sí que miro sempre. Entón, atoparme isto. Vou compartir agora unha páxina web, vale? Que foi o que pasou no 2012? Bueno, pues que pegué un talegazo en toda regla. Como se suele decir. O un lostregazo. Sí, no. Eso foi. Aquí teño dúas opcións. Xa che vou a preguntar. Digo che a verdad ou digo che que politicamente poden decir, bueno, pues é normal. Ti conta o que Pues queiras. mira, a verdad é que había que. Fixe unha vía, muy... escalei unha vía moi difícil para min. Para mí, todo siempre relativo a la persona. Bueno, tardé bastante tiempo, como decir, 2 o 3 años, no continuamente, pero era como mi objetivo de tal, bueno, igual 2 o 3 años en facela, ¿no? Cuando primero de probarla, vine imposible. Dije, no va a hacer una vida. Es lo que pensé. Los primeros días que probé, como, esto no va a hacer una vida. Pero bueno, seguí insistindo porque en realidad a mí como me gusta escalar, gustanme os movimentos, o efecto do movimento sobre o corpo. Non busco propiamente escalar vías. A mí xa me dá un pouco igual conseguilo, non. Sí. Busco máis os procesos dos movimentos, o que me gustaba bastante a vía. Ao final, un día fixena. E o problema da vía era que os últimos seguros era tan difícil que non podías asegurarlos. Non podías pararte ni un momento para sacar a mao e pasar a corda. Si non Claro, caía. Eran claro. moi malos os agarres. Entonces, tiña que saltar 2 seguros. Entonces, esas eran xa... Bueno, cheguei á reunión, o final da vía, por decir, o final, ¿no? A A meta, reunión é para que arriba de defenda todo, xente ¿no? a meta, o top. Pasei a corda para asegurarme, pero despois de unha tolemia, quitei a corda, que a veces o facía, e saltei para celebrarlo. O sea, que Ay, non foi Dios. nin escalando dificultad ni nada, foi unha celebración. O sea, E pegué un saltache. vuelazo que me esquecera, en realidad, de que saltara 2 seguros ni nada, pegué un vuelazo de 20 algo metros. Claro, y hostiazo contra a parede.
Hostia, macho. Sí. ¿Y cómo está esa cabeza do fémur? Ven, respira, bueno, ainda. Sí. Respira. Mira, xa parecemos unos Frankenstein, mentale. Mírame no espello e digo, xa santísimo. Parece un torero, tío. Parece un torero. Pero sin ganar un duro, que eu perde todo. Porque en realidad o que somos os escaladores, somos conquistadores do inútil, que para min é un libro básico. Está claro, muy claro, claro, hostia, pero claro, claro. Eu non conquisto nada. Min teño... Conquistadores do inútil. Eu sí, son un auténtico conquistador de nadas, de inutilidades. Bueno, sodes autorretadores perfectos, non? Poñedes vos retos a vos mesmos e loitades e entrenades e... Entrenades, no, loitades, adestrades, facedes unha loita interior contra vos mesmos para chegar a acadar o que vos propoñedes, no, ao final. Sí, un pouco eso tamén, un pouco o proceso de xogar. Porque mira, todos os seres humanos, cando nacemos, o primeiro que faz é gabear para arriba. Sí. Si tendes a eso, no, é o rollo do mono. Sí, a poñerte de pé, o primeiro que faz é poñerte de pé. Vamos xogar coas pedras. Que cando quedo cos colegas xa non quedamos para escalar, quedamos para xogar coas pedras. Sí, que é o que pode ver a xente se visita o teu perfil en Instagram. Hai moitos vídeos destos de unha pedra, Luís, unha colchoneta debaixo, a veces, ou xente así coas más, que digo, vai hostiazo, como se lle escape. Sabes? E está ali o Luís, todo fibra, porque esa é outra. Teño che que facer a pregunta que nos manda Adri Barrero 96... 96, Adri... Sí, Adri Barrero, 96. Entón, régimen de entrenamiento para estar tan ánima, tan animal, supoño que quería decir. Entón, sí. ¿Qué dieta, qué faz para estar? ¿Sempre fuche así fibroso? Sí, bastante, de naturaleza un pouco... Pero, bueno, tamén teño estado non tan fibroso, ni moito menos. Non é que este tan fibroso. Eu o que fago é escalar a saco, en realidad. E depois os días que vou a escalar, en realidad son días cañeros. E entre medias fago moitos días de descanso, sabes? Descanso moito tamén. Son importantes, verdade? Son tan importantes os descansos como, sí, como as actividades. Totalmente. Eu son a tope con eso. Dolle descanso ao corpo para que non se me manque, para que me recupere, pero non fago ninguna dieta nin nada, o sea, a nivel de dieta eso, pues a verdad que non. Eu como moteiro, ¿no? Tiven algún que outro, vale, algún que outro. Anda por aquí o teu sobrinho, pode ser. O Roy. Sí, Roy Penín, aquí está. Hola, Tito. ¿Qué pasa, Roy? Hola, Tito Luis, soy Roy. Pois moi boa, Roy, que tal? Digo, eu como moteiro tiven en moitas ocasións, máis das que quixera, tiven algún que outro buff que se escoitou nas portas do inferno, sabes? En plan, hijo... Creo choven. Tal. Entón, ia che preguntar cal foi o teu buff máis bravo, non? Ese momento que despois de vivilo e de safar, se che puxo o pelexo de galiña. Teño bastantes. Un. Pero procuro non ter moitos, O sea, de apurado... Hubo unha vez que me perdín nunha parede. Aí pensei, vamos, aí era... Si me caía, non te caigas. Encima era de primeiras, quero dicir que non coñecía a vía nin nada, entonces era como que se chama a vista, tú non tenía idea onde están os agarres, era un mar de roca ali, mira, non che quero describir, sin coña, era, o sea, ao final era de pasalo mal, porque en realidad era unha caída potencial de 80 metros. Uf. Claro, cando, a ver, 80 metros, claro, tardei en facer ese tramo que eran 60 metros, vale, porque claro, a caída de potencial, porque si estás aquí, caes o doble, ¿me entiendes? O sea, punto de seguro está aquí, tú estás aquí y caes o doble. Caes claro, aunque está hasta el colega y después o abajo también. Dios. Entonces, claro, eran 40 metros de vuelo, más os de abajo 80 metros. Más este, bueno, en fin.
non podía Vaya creer. hostia. Aí tuvín unha hora e pico. E iso foi unha xestión cerebral das máis vastas que fixen na miña vida. Creo que non calculei nada tan rápido na miña vida. De como iba a poñer o pé ou a angulación de pisada, pisada con cuidado, macho, ali, para que non se fora o pé, encima era super técnico. Pero iso foi unha enmarronada, non a busquei. É que, en realidad, na montaña ten marronas que lle chaman. A palabra se entende ben. Claro, claro, sí, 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 sí. É que eu que sí que teño unhas cuantas, sí. Eu que sufro de vertixe e que a partir de 3 metros de altura xa estaría cajando por min, non me imagino estar 20 metros sobre un seguro e ou sabes, ou 40 metros sobre un seguro e pensar, hostia, que vou a caer 80 metros se caio. Xa me quedo ali. Digo, que alguén chame un helicóptero, que alguén no, faga pero algo. Pero Frank, a mí tamén me pasou, dixen, quedome aquí, tío. É que va, ao final vas como analizando, aí o que che pasa no cerebro é espectacular. Porque ao durar tanto tempo o estrés, sabes, que continuo sin parar, porque o marrón tes que chegar a algún lado para salir dele. O cerebro entra en unhas fases de buscar como pouco a pouco, no, dixe, vea, mírame ben este metro. A modo. Este metro, a modiño, vale, vámonos a estudiar que flipas, vale, e o siguiente metro tamén. E despois o seguinte, e así a modiño, porque como empezas a mirar onde estás, seas consciente de verdad, dache algo. Dios, que medo, tío. É que medo, sí. É que de verdade que medo, tío. No, bueno. Temos que explicar aquí algunhas cousas, porque... En que ano fuche convocado co equipo nacional ao campeonato do mundo? Eu creo que foi no 2005. Como foi? Bueno, a miña relación coas competicións é peculiar, vale? Por qué? Porque a mí eu non son bon competidor porque non quero ganar a naide. Entonces, claro, é un desastre. Que eres o punky de pop, o punky de aldea. Ganar. Vas de punky da aldea, de tipo aí, eu vou o meu rollo aquí. Ah, pues sube. Sí, pero que tampouco, o sea, en tal caso de buscar unha motivación en ganar ya, desde logo que non vai a ser nunca a miña motivación. O xogo da competición para min foi un xogo psicolóxico, de tipo que me poñía como un flan, de nas primeiras competicións estaba super nervioso, sabes? Caía super axiña, nada máis empezar xa, e era porque non coordinaba nin os pés, nin as maus, os nervios que tiña. Eu un día que dixen, na segunda vez que fui, dixen, mira, hasta que des un intento, como Dios manda, sin estar nervioso, inda que haxa ali 350 personas mirando, non paro de vir. E o día que o consigo non veño máis. Pois así foi. En o 2004 ou 2005, así, casi dediquei bastante tempo do ano a competir e a entrenar para competir. E pasei ao ser do equipo nacional. Claro, porque aí xa houve un adestramento, é dicir, aí xa había horas de gimnasio, etc. Sí. Jolín. Adestramento teño adestrado moito, a verdade, tamén digo. Nos últimos anos adestro pouco, pero sei moito máis. Claro, xa... suples adestramento con experiencia, non? Sí, no, bueno, sei adestrar mellor. Sabes, claro. Antes non sabía adestrar ben. O que lle chaman sí. O que lle chaman os adestradores adestramentos de calidade. Eso é. Sí. Sei cando descansar, cando teño que adestrar, cando non teño que facer nada. Oes, para os burros como a min, por favor. Imos facer unha sesión agora de vocabulario de escalada. Entón, que é unha vía? Bueno, unha vía o inicio do concepto dunha vía é dunha montaña, porque a escalada en realidad sempre ten que o súa fonte o alpinismo e a, en este caso de creado nos Alpes, ¿no? Entonces, o alpinismo que facía era subir montañas, ¿no? Pues, ao cumio do Mont Blanc, por donde? Por unha ruta. Esa é unha vía de inicio o final. Que pasa que despois eso se trasladou ás paredes tamén. Entonces, tú podes subir unha parede pola parte de atrás que vendo ao ou pola parte máis difícil que sea máis vertical, faz unha vía por aí. Podelo facer pero pola parte tumbada. É un itinerario para empezar en un lugar e chegar a un cumio ou e xa cando se traslada a escalada máis deportiva, que ao final
a escalada derivou en algo casi un deporte bastante completo a nivel físico, ¿no? Pues ahí xa se buscaban vías de dificultad. Entonces ahí xa non importa tanto chegar ao cumio, senón como chegache ao cumio. Por que itinerario chegache ao cumio? Que dificultad ten ou que... Eso sería máis ou menos, non sei se me expliquei, creo que me expliquei fatal. Sí, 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 sí. Entón, sí. Nesa vía, cando ti vas abrindo unha vía, ti eres o que vai poñendo os agarres. Un agarre é o mismo que un boulder. Ah, cando vas escalando unha vía, os agarres é onde te agarras coas maos, que son as protuberancias sí. da rocha e tal. Eses son os agarres, non? Entón, sí. entre medias, hai uns puntos de seguridade donde tú te podes proteger. Si a escalada é moi difícil, xeralmente os puntos de seguridade ponse bastante potentes, ¿no? Pero aí xa, bueno, tamén hai un rollo psicológico, porque ahora hai, o sea, hai anclaxes que son que non, que por exemplo, en unha fenda empotras un cacho de ferro e ese é o teu punto de seguridade, ¿no? Así dicindo moi bruscamente, ou un clavo metido, ¿no? Entón, esos puntos de seguridade son peores, unha caída pode ser que non aguanten, e non eres capaz de escalar tan difícil, porque a seguridade é peor, vale? Claro. Ese é un poquinho o equilibrio da escalada, é un pouco eso, non? A seguridade ou dificultad, non? É un pouco... Claro, pero digo eu, entón, cando ti vas abrindo unha vía, é dicir, unha vía que sí. non existía, sí. esas seguridades valas instalando ti. Sí. Tú vas creando unha obra propia túa, unha obra da natureza, porque para min as vías son obras maxistais da nai natureza, ¿no? O sea, algo máis maxistral que unha parede, unha cascada, como teño escalado por suerte, cascadas igual de 300 metros, espectaculares, que dices, Dios, solo por subir por aquí flipas, alucinas. Bueno, pues, cando tú vas creando unha vía, abrindo unha vía, tamén metes a túa ética aí. Metes, por exemplo, a túa impronta, é dicir, bueno, pois pues eu vou a poñer os seguros moi cerca porque quero facer unha vía segura para que todo o mundo a faga e así tamén vou máis cómodo poderlo facer. Ou eu vou a poñer un seguro aquí e outro en casa de non sei donde e forzando a tope e unha vez que está aberta a vía establecida, ninguén, son normas que non están escritas, pero ninguén pode poñer seguros adicionais. Tela que repetir cos seguros que se puxeron. Hostia. Si non están petindo a vía. Esa é unha norma que non existe escrita en ningún lado, pero unha norma... O sea que si un descerebrado se pon a abrir vías, ata que se mate, ninguén pode alterar esa vía. É dicir, esa vía queda aí inalterable. Claro, pero hai tantas vías no mundo que en realidad ti esa información xa é un pouco o reto. Queres te meter aí ou non? Como información como a tes? Pois a través dos números. Que poñemos, non? Pois é tanto de dificultade... Sí, imos chegar a iso. Sí. Pero antes quería que me explicaras que é un boulder. Un boulder é unha palabra inglesa que significa pedra redonda. Un bolo. Sería a traducción para nós. Un bolo de pedra, non? Entón, sí. Os boulders xa é... cando, o boulder sería como no atletismo os 100 metros lisos. Vale? Unha vía sería un 1500, vale? Que é máis larga. É unha vía de alpinismo, pois unha maratón. Vale. Entón, os 100 metros lisos en pedras pequenas, donde xa buscas, bueno, aparte sempre busco a estética, que é o máis importante para mí, a hora de escalar é pasalo ben. Se non o paso ben, estou perdendo tempo. Encima que non gano nada, é un conquistador de inútil, imagínate que encima pasara mal. É que me fai gracia que iso non acuñara un non montañeiro, é dicir, estaba acuñando un Nacho que foi 3 veces premiado, etcétera, tal, conquistador do inútil, que diste, home, tan inútil non será, digo, a ti darache, aportarache algo facer sí, esas pequenas contistas, non? Claro, dache, bueno, a mí dame moito, claro, exactamente. Claro, ti diste conquistador do inútil, pero aí estás, é dicir, a ti algo che aporta ese sobreesforzo, ou mellor, eses sprints que faz nos boulders, ¿no? Eses sprints que faz neses bolos grandes que, sobre todo en Lugo, abondan, hai moitísimos. Sí. De feito, cando ti máis eu falamos en Vilalba, andabas por ali coas colchonetas e facendo as túas historias, que eu vía no Insta, ¿no? Todo iso. A min parece, aparte de imposible, con meu peso, aguantarme máis de
5 segundos nun boulder deses, nun agarre, e dicir, pareceme flipante, todo ese esforzo, esa técnica, ¿no?, de ahora poño o pé aquí, ahora levo a mapa lá, ahora non sei que, e esos vídeos que tes aí coa xente, a min faime moita graza cando ves a xente a metro e pico por debaixo, coas más así que diste, como un mire un momento para un raposo ou para tal, a la vai Luis. Ai, vou, sí. Entón, é certo que levas máis de 2000 boulders. Sí. Dios, parece unha pasada, tío. A mí tamén. A mí tamén, Fran. Digo xa de verdad. En un paro, o sea, en realidad, pararei cando teña que parar, non sei, non penso en parar. Por ahora no, paso moi ben. Entón, é un tema tamén que teño na miña cabeza. Cantas horas lle tes dedicado a isto? Hai máis cosas na vida. Pregunto un eu a mí mesmo, non? Xa, embargo, a ver, hombre. Pues bueno, paso guai. Tamén é importante ahora a vida a nivel laboral. Teño bastante encarrilada. Bueno, tamén é un momento para mí na vida, non? Que poder disfrutar. Hombre, está claro. Sí, porque, mira, a ti pasaría igual, imagino. Procesos de ir á universidade, sacar a carreira, todos os braos pringao, en fin, despois busca curro, atopa chollo, sube un poquinho no chollo e colócate pa que non seguen o pescozo, etc., no? Tú imagino que no teu chollo pues, sería algo similar, no? Empezarías a aprender todos os rollos, aprendes idiomas, no? Sí, do meu chollo, o único que temos que quitar de aí do que dixeche, a universidade. O resto... Da igual, sí, bueno, da igual pringache máis que... No, foi diferente, non... Claro, é dicir, pero sí que o evolucionar foi igual, foi ir medrando un poquinho no choio, decir, coño, vos, ao mellor me podo presentar a isto, presentarme, claro. ir ascendendo, non? E para chegar a un momento de comodidade, non? Pero falando de todo isto, non? Ti especializáchete nun momento... especializaches de vos, Dios, que difícil son. Muy bien. En ascensións mistas sobre xeo. Sí. E agora vou compartir outra imaxe, vale? Que vais a ir agora. Entón, esta é a imaxe, vou centrala, vale? Vou centrala, a ver se atopo. Aquí estamos. Vale, vou centrala aí. Ben, este é o Stirb Langsam, ¿no? Sí. Foi a anterior a apertura de Gaia, non si? Sí. Nesta foto sale a apertura de Gaia. Croquis da vía. Fixo o que abriu a vía esta Stirb Langsam, que é un alemán, Michi Follem. Stirb Langsam é a peli esta de la jungla de cristal, que ali en Alemania chaman de Stirb Langsam, que Stirb Langsam é como morte lenta, morrer lentamente. Algo así. Sí, é o que cae do Nakatomi, ¿no? O tipo que cae do Nakatomi Plaza, pode ser, o que cae o vacío. Pois non sei, tío, a verdade. Eu da peli non me acordo. Ben. Pode ser, non sei. Bueno, non lo diga alguén polo chat. Sí. Entón, agora, con isto aquí diante, que estades vendo isto, vale, vedes aquí uns numeriños debaixo de Witterum, ¿no? Vedes uns numeriños, WI5, máis 25 metros, M8, máis, barra, WI6, máis 30 metros... O de 30 metros, 25 metros, todo iso, vámoslo entendendo, as medidas. Sí, vale, sí. O que mide esa tirada, ¿no? Entendo que sí. Entre dous seguros, ou mellor, non? E os 30 metros é a tirada de corda que faz. Non podes claro, escalar ata o seguinte seguro, ¿no? No, ata este tipo de vías, ao subir entre dúas persoas, subes un tramo, imagínate, de 30 ou 40 metros, paras, e sube o compañeiro hasta ese punto. E despois vamos así, a tramos, ¿no? Vale. Cada tramo chámase largo. Vale. Ben, cada largo ten unha dificultade. O sea, como decir, como si foran partes dun partido de fútbol. A primeira parte, segunda parte, bueno, pues sí. Todas que teña. Empeza e remata.
Entón, agora que significa o de WI? Bueno, WI é water, ice, que sería xeo. É a graduación da dificultade do xeo que ten ese tramo. Bueno, é unha escala que remata no realmente no sétimo máis. Sería 5, 5 máis, 6, 6 máis, sétimo e sétimo máis. Carallo. Non hai máis. Quero dicir porque, bueno, logo hai unha variante aí que se podría dicir que tal, pero bueno, que a escala de xeo pura remata en sétimo máis. Eso entendo que o medides por sensacións. Eso se mide pola dificultade da escalada, que a conformación do xeo non é o mismo ter unha placa de xeo así toda guapiña, como se fora un espello, me entendes? Que tú vas con teu piolé ali e faz así, entra o piolé genial, entran os seguros guai, que ter tramos de xeo colgando, inconexos, que tens que ter moito cuidado onde pisar, onde tens que ganchear. Si, non lle vayas tirar un témpano... Non lle podes tirar ao colega ou que te vayas tipo témpano, sabes, escalar eso é moito máis complicado. Entón, tanto hasta sétimo máis, non? Que eso... Pues eso e despois, tío... o M, que é? O M é midget climbing, que é escalada mixta, que sería propiamente a escalada sobre a pedra mezclada co xeo. En esa, pois tamén é unha escala que a mí me parece que está no M15, o máximo, e vai así, pois imagínate M2, M2 máis, M3, M3 máis, así hasta M15, que é o máximo do mundial. M15. Sí. Joder, aí tiñades dous M11, un M8, e Water Ice tiñades abaixo un 3, un M7, un M8, e despois un Water Ice 5, 5 máis. Carallo, esa o último tramo de 25 metros duriño, ¿no? Sí, sí. O último tramo non estaba de quinto máis, porque tamén o xeo, tú gradúas o ano co escalas, pero tamén é algo vivo, é algo cambiante. Claro. Depende da temperatura. Imagínate, a semana pasada fixo calor, ou choveu, de repente conxela, se forma diferente. Cando nós escalamos, estaba, creo que un pouco máis difícil, estaría de sexto. Sí, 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 sí. Entón, vos facedes esta apertura, que xa fixero o alemán este, esta repetídela despois do alemán, ¿no? Despois de que a fixo el, de que a fixo, e neste viaxe foi cando atopades esa de Gaia, ¿no? Ou non? Sí, efectivamente, eres un máquina. Sí, bueno, cando fomos e chegamos a este muro que xa quedáramos David Diego, David é un gran escalador de Logroño, un máquina escalando en xeo increíble. Creo que nos xuntamos a fame coa ganas de comer, eu creo que... Mira, puedo decir hasta qué más te están que. De verdad, ¿eh? De verdad. ¿Etiteste por te están? Sí, algo te están, sí. Depende de qué, pero a veces paso, pero como me meta el limoito na cachola, chungo. Y es igual, ¿no? Quedamos los dos, ya nos conocíamos de días anteriores, de otras escaladas que hiciéramos juntos también, en Suiza y tal. E quedamos xa para decir, mira, David, esta vía me mola o estilo en que está aberto, me mola o muro e me mola que continua, é unha vía de entidade. Cando vin a foto, flipei. E mandei e dixo, pois imos. E fomos para lá, e nada, pois a verdad que nos preparamos moito, preparéme bastante, David tamén, e concienciadamente. Chegamos e fixemos, la verdade, que bastante moito máis rápido do que pensábamos. Fixémoslo en 3 días. O sea, probamos un pouco, vimos que tal, os dos primeros tramos, eses cachos, ¿no?, de corda, eran os máis difíciles, que era M11, fixémoslo tal, e o terceiro día se agarramos e fixemos a guía. Claro, eu estou poñendo as fotos da outra, porque ao final preparei unhas ligazóns, pero non as trouxen, entón... Ah, agora non atopei aquelas, pero vamos, vendo estas a min xa me impresiona, é dicir, sí. Aí home, donde... había impresiona, sabes, tamén aí, teño que decir, aí onde está o rato, non sei, non sai o rato, verdad? Sí, non sai, sí, o rato, eixo, verdad? Eixo. Bueno, vedes esta má, aí ese eres ti ou é, sí. Ou é David? Sí, son eu. Dios, é que eu estou abaixo, véxote ali arriba, e veixo estes carámanos por aquí abaixo e digo, Luís, por Deus, que non caia ninguna gravilla. Bueno, aí, a ver, intentamos minimizar ao máximo todos os factores, sabes? O sea, a verdad que xa, en realidad, eu penso que Steve Lansan, bueno,
foi un peldaño para decidirnos a decir, bueno, a ver o que podemos dar, ¿no? Uh-huh. Sí, foi o rollo. Eu vin a línea, eu que cheguei ao muro ali a ver a Stirlanza, ¿no? E a primeira línea que vin foi a Gaia, que estaba sin abrir. Non sabía nin que estaba sin abrir, nin nada, ¿eh? Pero vamos, a línea, é que non puden, eso moi malo sacando fotos. Eso tiña que ser alguén que sacara fotos ou con un dron, e verías ben a línea da Gaia, que era a mellor línea do muro. Bueno, eu mirei na, non dixen nada, escalamos a vía, e despois me parece que foi sí, o último día que escalamos a vía, dixen yo a David, bueno, David, e eso que hai aquí ao lado, que che parece? E dixen o tío, pois eu non son de abrir, a mí gustame máis repetir, non me gusta abrir vías, é un coñazo, tens que currar mo collón, dixen, sí, tío, pero mira que línea, macho. Tarde e pouco en convencelo, eh. Dixo, vimos por ela, dixo, vimos por ela. Cando? En un mes ou menos. Creo que volvemos 8 ou 10 días, xa mandamos outros 10 ou 15. Collimos material, pedín días no chollo. É dicir, volvestes para sí, España. Sí, sí, pediche días toda a pesca e volvestes alá para facer a vía Gaia, para facer a apertura Abrila. De Gaia. Sí, claro, e agora a pregunta é porque, quen non saiba de montañismo, como é o caso, eu penso que levades un compresor, un vale. Taladro, non me sai agora a palabra en galego. Un taladro en galego. Para el motor de batería. Claro, un taladro, masa, levades ali o pano de 4 puntas, non, para poñervos ali, non, botando a masa, facendo as suxecións, ou é todo máis lixeiro, é dicir, ao mellor en certos puntos poñedes aí un ferro metido, como decías ti, nunha fenda e pasades. Como cal é o tipo de apertura que fai Luís, no? A tola, a de 20 metros de corda ou a de, vale, a de mira, seguros. Sinceramente, decidimos apretar a tuerca, bien. Cunha filosofía de apertura que tiñamos claro os dous, calera, que era meter o mínimo de expansivos posibles. Mira, vai dicir, un punto de seguro expansivo que metes con un talado de percusión, de percutor, digo, de percusión, no. tal, pues aguanta como, se está en pedra boa, aguanta 2.000 kilos, vale? Entonces tú tens que, bueno, 2.000 kilos no vas a arrancar, antes rompes a espalda. Sin embargo, un seguro flotante que lle chaman rollo clavo, rollo empotrador e tal, eso pues pode aguantar, depende como, casi nada, saltar 50 kilos, 300 kilos, ou se estaba metido igual xa aguanta 800 kilos, pero máis non. Sí, pero mellor con 50 xa salta, é dicir. Claro, decidimos abrir con seguros flotantes ou forzar o máximo. Entonces, había, por ejemplo, vou poñer un ejemplo, que realmente son da mesma longitude, máis ou menos as dúas, a Stirlanza tiña 80 e pico seguros expansivos. Nos metimos 20. Joda. Sí, entonces forzamos, tío. Vamos bastante. Podrías repetila, hoxe? Sí. Hoxe en día, no, porque estou facendo boulder nada máis, que serían como 100 metros lisos. Estou así rollo, oh, pero non teño resistencia. Pero a miña idea, sí, seguramente a repetirei. Porque digo eu, cando abrides unha vía, porque a mí é o que me fascina de todo isto, ¿no? Claro, ti vas co aire durante uns metros ata que pos o seguinte flotante. Sí. No, é dicir, a mí que sí. Pareceme super complicado, porque se perdo, eu cando subo unha árbore, se perdo a seguridade da rama a que estou agarrado, xa non son un ninjén, sabes? E estou nunha árbore que pouco máis que caes, levas unha cuada, sabes? Nada máis. Pero eu cando subo o meu pino, ou mellor a coller pinavetas, vale, porque teño un piñeiro piñoneiro ali na casa, e subo o mellor a coller as verdiñas, no, para comer os piñóns e toda a pesca. Que sorte, claro, teres. Me eu subo me ali. Ah, pois eu trouxeno, a min regaláronmo, trouxeno de Cartagena, no coche, nun vaso de plástico, sabes, plantado, era deste tamaño, o piñeiro. E teño ali plantado na casa, teño o meu piñeiro ali. Pues cada vez que me subo el, ti mira que pode ter metro e medio hasta donde eu teño os pés. Metro e medio hasta donde eu teño os pés, eh? Xa, eu miro para baixo e xa digo, uf,
sabes? Agarro má rama que despois saco a má toda chea de resina, sabes? De, non son de que agarrata aí todo forte que podes. É que entón, dende o punto de vista dun ninguén, dun tipo que se asoma unha barandilla e xa, como haxa máis de dúas alturas, xa lle dá unha volta ao corpo, non? Eu ver estas fotos, non? Destas historias que vemos aquí, non? A min pareceme... É dicir, a min dame medo isto. Entón, ese momento no que levas, que podía ser, ao mellor, 15 metros de corda, 20 metros de corda. Aí en esa foto, por exemplo. Sí, por exemplo, podemos, aquí. Sí, 15, 20 metros, sí. 20. Claro, 20 metros de corda ata o seguinte... Claro, ti imagínate, vas facendo a apertura. Entón, eses 15 metros de corda ata a seguinte enganche, tes que ir o 100% sí, seguro de donde posas más, de donde posas os pés, porque que si non caes o doble, claro, que decías ti antes. Sí. Cal foi a tirada máis larga nesa apertura de Gaia? Hubo tiradas de largas, sí. Igual de 12 metros, 15 metros. Claro, 15 metros que son 30, se caes. Sí. Dios mío. Sí, pero bueno, no final la había, pero bueno, sí. Algunas tiradas que igual xa o terreno era un poco más fácil, e senón forzando duro, pues sobre 10 metros, más o menos. E después, claro, todos os enganches teñen que ir a roca, non poden ir a xeo, porque o xeo... Sí, bueno, o xeo aguanta tamén, ¿eh? Sobre todo onde está unido na parede. Aí sí podes, pues, bueno, se fai frío. A ver, hai moitos condicionantes, tens que saber a temperatura que fixo os días anteriores, entender moi ben o xeo, se hai seguridade, se podes anclar, en fin, tamén, cando faz unha tirada igual de 8 metros sin meter nada, a parte de ir mega concentrado, creo que diste con atención máxima, o segundo, tamén vas sopesando todo, vas como analizando todo, o sea, que non é a pan locura, va, tira, ya li, no. Sopesando moitos riscos e tal, va sopesando. Claro, tamén é un pouco como unha labor de punto, ¿no? Tes que ter moita paciencia, tes que ir mirando ben onde pos cada má, onde faz cada cousa. Jo, flípame. Entón, isto deu-vos ao David e a ti o piolet de ouro, non? A apertura de Gaia o ano pasado foi, verdade? Sí, o premio FEME do ano pasado, sí. O premio outorgado pola Federación Española de Montañismo e Escalada. Sí. Sí, dixeno ben. Sí, de Montañismo e Escalada, sí. Máis ou menos, xa, sí. Entón, pero ti isto xa non era novo, é dicir, ti este que gañaches foi o terceiro. E que aperturas foron as outras duas? Evidentemente non o creo nin eu, pero sí, tío. Que aperturas foron as outras dúas? Porque pasou unha eternidade entre a última que foi no 2008 e esta última que foi no 2020. Claro. No. Pois mira, explícoche un pouco. Mira, no 2008 e tal, dese me ven esa disciplina que era a escalada mixta, bueno, pois repetín bastantes vías a nivel... Eu sempre digo que fun como 2 ou 3 anos por atrás. Sí, por exemplo, alguén escalaba, había máis, o que era, había máis dura de tal, de Europa ou do mundo, en fin. E 2 anos despois ou 3 repetía eu. Pero xa non era máis dura, xa outra vida outra. E daquelas non fui por apertura, foi por repetición. Repetín días de Robert Jasper e despois de Marcus Bellner. E tamén de Arden Leifert. En Austria. E eso, pues, fixo que gañara daquela época, pues, 2. Casi seguidos. E despois tamén... Como pero gañaches dous por repetir. Non sí, por abrir ti. No por abrir. Repetín... creo que foi No Limit, da que che falei antes, e a sí, outra, sí, sí. Le Orden, que era, pues, eso... Esa tuve una historia con ella de la leche, con esa vía, ¿sabes? Con ¿por? Esa vía fue criminal, porque ahí pasó una historia muy rara, que no sé muy bien, pero caso que yo escribínle o que abrió a vía, que era un alemán, Marcus Bellner, para que me dijera dónde estaba, porque claro, esas vías en un macizo enorme, ahora va y pie, busca, ¿sabes? Son vías de dificultades non moi largas de buscar a dificultade tope, tanto técnica como física.
Claro. O tío, pues no me contestaba, tal, escribín ya a otro alemán y a otro, contestarme. Dixeronme, mira, non che podemos decir onde está. E digo, coño, o sea, que publicáis nas revistas internacionales e ora, cando alguén intenta probar, non decís onde está. Como pode ser? É unha cosa rara. No, que non dá permiso, que non sei cuánto. Entón, pues, bueno, pues repetindo un italiano. Eso lo mía. Dixen, pero vamos a ver, un italiano tal. Bueno, en fin, que tuvin que ir tres viaxes es proceso xa un que collín e fun hasta no Brau. A topeina, puxera no GPS, entrenei, creo que máis na miña vida, entrenei bastante, e fun ali no inverno e dixen, bueno, chaval, a ver que pasa aquí con esto, bueno, a suerte de facela, petina, sí. Porque... E por me encasillaron moito, sabes, Fran, como escalador deste estilo. Bueno, despois xa non quixen facer máis dificultade en eso, podía ter seguido, pero non lle di máis sentido e cambiei a outro rollo, non me acordo. Cambiaxe de conquista. Cambiei de rollo, sí. Cambiaxe, dixaxe, vou conquistar outra cousa que non valga para sí, nada. Sí, mira, dediqueime moito a escalar en xeo, a disfrutar cascadas. A facer cascadones, mira, fixen cascado... Pero de xeo? Sí, fixen unha cascada que sale... Eu non o sabía cando fixen. Ali en Colorado, en Estados Unidos. Sempre falo desta cascada, porque a verdade que foi impresionante. A ti te iba a encantar. Ai, bueno, claro, eu... Non por escalada, non. O sitio, tío. O sitio era unha pasada. No, sitio seguro. Chegamos en moto de neve, tío. Eu nunca fui unha moto de neve. Non, eu fui de paquete, porque eu se algún día vou contigo na moto, vou de paquete. Bueno, evidentemente. Porque eu non sei manexar unha moto. A mí me mata, vamos. Bueno, fin de paquete, un tío ali, sabes, todo un ambiente super alpino, guapísimo, todo cheo de montañas nevadas, bueno, paisajes idílicos. Entramos como nunha especie de val, ¿no? Super longo, e ali no fondo, macho, vías un cascadón que flipas, con unha casa na parte de arriba de todo. Que seguro que esa casa da parte de arriba de todo tiña un camiño de 10 metros que levaba a unha estrada principal. Sí. No Brau seguro, pero había unha cantidad de neve que flipas, pero no Brau, claro. A xente diría, pero tú que vas segundo por aí, chaval, onde vas, tío? Estás flipado. Sí. Bueno, esa... salió nunha peli que se chama destes de Masha, non me acordo como se chama. Que fixo o de Lobezno, a peli esta. Ah, vale, a de... Sí, el ilusionista, o ilusionista, pode ser o ilusionista. O ilusionista, pues, sí. Hai un momento nesa peli, se a ves algún día, que sería unha cascada que era un divide o mago, ¿no? Na casa esa, no punta da cascada. Bueno, ali un vivi naide. Cheguei ali a casa esa, e xa había unha cantidad de neve ali, un frío que flipas. Que era un refugio, No, país. No, era unha mansión que flipas. Oh. Unha mansión alucinante. Na punta arriba de todo. De feito, a mitad da cascada era do tío da mansión, que non deixaba escalar. Digo, sí, ora. Que pasada. Sí, cosas curiosas. Que pasada. Entón, pues, aficionáchete... Digo, aficionáchete aí ao xeo, macho. A min que me parece unha cousa. Eu, cando estive no glaciar do Ródano, vale, no meu viaxe por... No meu viaxe inédito que ninguén veu aínda en YouTube polos Alpes suizos de hai 2 anos que está pendente de edición dende aquela. Para ir no falado deso noutras veces, eh. Sí, para ir no furca. Claro, falei moito, pero mentras falo nestas cousas, non edito, sabes? Entón claro, eu estiven nese glaciar, no glaciar do Ródano, que está ao pé do Furca Pass, que é un dos pasos de montaña que hai ali nos Alpes, e neste glaciar fan como un túnel, vale, todo lo, bueno, en inverno tamén, supoño, pero en inverno, claro, péchase de neve, pero no verán, como o glaciar queda, o que fan é un túnel por dentro, poñenlle uns tablóns polo chan, e ti podes entrar dentro do glaciar. De feito, vale. eu teño grabado ese túnel azul. Claro, sí. Claro, teño grabado querendo cunha cámara e sin querer coa cámara do casco que levaba colgado na má. Teño dúas grabacións. Donde mente. Sí. E pareceume, dixen eu, jo, que ademais era super esbaradío,
súper esbaradío, que lle tocabas coa má e ibas e chamá sí, completamente. Sí, sí. Como caeras ou algo, por iso tiñamos tablós con terra botada por riba. Porque como apoyaras a má nun muro, ibas e chamá. Entón, digo eu, joder, que levades, tío? Que levades radiales, que levades puntas de 12, como é iso? É dicir, como é, como de afilado está ese piolet? Como de afilados están os crampós que se clavan no... Canta forza hai que facer coa cadeira para meter a punta no xeo? Depende do xeo, porque a veces xa non é o duro que este, sino que non podes golpear, se é moi difícil, a dificultade en xeo fai que moitas veces non teñas nin onde poñer os pés. Ou donde poso o pé, casi non lle podes facer moita forza se non rompe, non? Bueno, eso xa é a dificultade. Para de normal, pones os pés bastante fácil. Levas o piolé afiado, increíblemente afiado. De feito, contaría unha anécdota que me pasou en Suiza. Pero eu teño máis anécdotas que escaladas, só. Se ao final as escaladas son de menos. As escaladas son de menos, tío. Que pasou en Suiza? Con el colega David, que me veo asegurada, veo él, que casi nin escalaba, conmigo. Viñeron tres colegas conmigo. Dixen, no, quero facer unha vía ali en Suiza e tal, en un coche. Vamos nos contigo, que nin escalaban nin nada. Bueno, había que patear hasta ali, e despois termaban de min en caso de caída, e eles non escalaban prácticamente. Eran colegas. Porque alguien que fai eso, sabes, sí, son colegas. Sí, é colega, sí. É colega. Entonces, o David, que é un tío enorme, ¿no? Estábamos ali para salir, no avión, ali en Xinebra. E de repente, ven ali un seguridad, un tío enorme, e empezan a decir por un micrófono. Eu estaba falando con David. Bla, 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 bla. E por micrófono, así que rabo, xeita, bomba, dale. E ven a repetir, e aquello non salía. E ven a repetir, e non sei como quedei, David, non sei como tal. E este David. E non serás tío que están chamando aí. Dice, que va, dice non sei que tal. E depois xa o dixo medio ben, dixo, non, eres tú, anda, vai pali. Tira pala o segureta que empeza a agarrar o David. O David empeza a agarrar a mochila o de seguridade. Ah, vale. Hay una historia que flipa. Mira, me levanto, oh, digo, tío, que pasa, que pasa? Dice, no, que me dice a mí este tío que na miña mochila vai un hornillo de gas de que utilizamos para que encera agua y tal, es que no puede ir. Digo, llega, bueno, pues estáis para aquí que yo quito ahora mismo a bombona. A tiro y ya me quedé otra, claro. Sí, pero el problema es que no podía hacer eso porque por el tema de la presión del avión o no sé qué, no podía abrir a bombona aquí, ¿sabes? Entonces, otro puse súper nervioso. Bueno, al final decidieron que no levábamos hornillo, que nos dejaban allí a mochila. Cando me dan a mochila, digo, no, esa meta arriba. E digo, xa mochila van 4 piolés afiaos, que si quero, vamos, elevados en cabina. Sego vidas, ¿sabes? Si quero, sego vidas aquí. O sea, 4 piolés que flipas afiaos, que te caga salir dentro da cabina diciendo, como veis, esto sí que vamos pa cárcel. E tío, jolín. A ver. Buah, porque iso, de que aceiro, un piolet, porque un piolet xa ten que aguantar, refírome, un piolet ten que aguantar moito peso, ¿no? Sí, o piolet vale unha pasta, sabes? Se usa de entrada. E vale unha pasta porque o material é espectacular. O sea, a folla é espectacular, non o crees o que aguanta. E non se deforma. Podelo meter e facerlle forza así, apretando e non apartes. Moves a montaña antes. É increíble. E depois volve pa partir unha folla. Chunguísima, dificilísima, non para, non sei de que é. Mira unha cousa, levamos unha hora e cuarto aquí de partindo sobre montaña. Estás de coña? Non estou de coña, estou lendo aquí o lector do tempo. Entón levamos unha hora, 16 minutos e 35 segundos agora mesmo. E vouche dicir unha cousa. Se agora mesmo aparecese Doc Brown co DeLorean, e non che vou facer a pregunta de sempre, e puideras ir atrás e verte a ti mesmo con 17 anos, que te dirías? Que lle dirías ao Luís de 17 anos que acababa de entrar naquela ferretería a coller a corda e o mosquetón? Uf,
Cambiaxe unha pregunta. De pensar, eh. Cambiaxe, vamos. É como se chama no tenis, a contra no. Home, dinche, no dinche de revés, de revés. De revés. Pois, mira, non lle falaría tanto de escalada, que seguramente escalaría o mismo que ahora, sino que lle falaría de algo así como... non te dixes influir tanto pola xente. E, sobre todo, non te dixes influir tanto polo que dirán. Porque a veces ese... Que é unha tontería, que é unha fabricación propia do noso cerebro. O que dirán, sabes? Porque igual non hai de nada. Sino nos mesmos nos fabricamos ese que dirán. Sí, por suposto. A xente que, dirán, que está influenciada polo que dirán é todo na súa cabeza. Realmente non... É todo na súa cabeza. Sí, entonces, sí. Bueno, nos tuvemos un bar, bueno, sempre oí na casa o de, neno, no bar non se pode falar, e tal. No, ese... Creo que me mete un pouco de retro pa dentro, con moitas cousas. Mira o que nos di aquí Salinero 15, que nos di, grande Luis, superescalador e mejor persona. Pregunta, que ten as pedras lucenses para volver unha e outra vez? Unha aperta dos arxentinos do Xistral e de toda a banda. Que teñen eses boulders que tedes en Lugo para volver unha e outra vez? Pois, teñen identidade propia, que é o máis importante, porque ao final unha pedra, eu ainda estou investigando o que é, no? Pero unha pedra no Xistral é unha identidade. No? É unha pregunta que me cambiase, que vou a responder, vale? Que sería algo así como eu donde saltaría no tempo, pois ao paleolítico no Xistral. Sí, irías ver tan atrás no Xistral. Sí, iría ao Xistral. Teño unha vinculación con ese sitio que non entendo moi ben. E non crees, que o mellor te desencantaba? Porque eu penso que o Xistral é o Xistral hoxe por mor da erosión, ¿no? Eu coido que tempo atrás tiña que ser unha montaña de terra moito máis grande. Pois o Xistral, en realidad, o que determina son as néboas que hai. E fai que o seu só sea unha turbeira que incluso poden facer como paleoanálisis, non sei se sabes un pouco de que vai o rollo. Sí, e van vendo as capas. Turbeiras. Sí. E sacan capas, non vou a decir cifras porque non me acordo, xa dos artículos que teño lido ao respecto. Sí, vendo as diferentes estratos, non? Os diferentes estratos. De 5.000 anos, os polen e todo analizan. Isto le valía así unha pasada de anos. É dicir, ti chegarías ali... Estaba igual que ahora. Chegarías ali co DeLorean ali e canto tempo botarías ali sentado no DeLorean? Pues mira, ali xa eu creo que fliparía, ¿no? Porque hai unha cousa que sempre reflexionei. Tú imagínate que todo o tempo que temos dedicado a estudiar, que non digo que non este ben isto ni nada de nada, ¿no? Estamos nesta sociedade e tal, pero a estudiar, a estar tal, a estar no cole, a estar ali, bueno, en fin, anos e anos ou o que sea, a dedicásemos a ter a máxima atención no sitio onde estamos. E esa xente aforrou todo eso, aforrou a vista, tiña unha vista perfecta, non estaban lendo ali desde pequenos, entendes? Esa xente estaba coa vista perfecta. Igual morrían moi novos, pero tamén vivían moi segundo a segundo e moi despertos no lugar onde estaban. Entonces, me encantaría jugar con alguien. Eu penso que coñecedores ao 100% de onde vivían, ¿no? Da súa contorna, ¿no? O total. Como fan a xente das aldeas hoxendía, ¿no? Que eu aprendí sempre moito deles. Que coñece o teu pai, o teu avó. Seguro que o teu avó era un coñecedor das fincas, dos momentos, de cando plantar, de cando hai que abrir para regar. Se é o que fixera, non sei. Do pouco que sei de meus avós, porque meu avó materno morreu cando miña mãe tiña 16 anos, entón non cheguei a conocelo. E meu avó paterno morreu cando eu tiña 2, entón tampouco coñecín moito, pero polas historias que me contan, sí, eles eran coñecedores das cousas como se facían. De feito, meu pai, esa historia tamén está por vir na canle, ¿no? Esas cousas de vellos, retomalas un pouco con meu pai. Meu pai foi carboneiro con 10 anos. Foi o típico neno que se subía con neve descalzos aos piñeiros
a baixar as pinavetas porque facían carbón na zona de Neaño, en Cabana de Bergantiños, facían carbón coas pinavetas, non facían carbón de leña, facían carbón coas pinavetas pechadas. Ah, sí, Había que coller pinavetas pechadas, metíanas todas no carboeiro e plantaban lume e despois iban apagando ese lume, pero sin apagalo de todo para que pudera arder, pero moi lentamente, e se formara o carbón. E despois ese carbón, meu pai conta que a primeira vez que fixo carbón e lle saeu, porque iso é importante tamén que che saia o carbón, claro, que non che veña algún cabrón a abrirlle máis aire para que arda máis rápido e se perda. Entón, a primeira vez que lle saeu o carbón, que lle saíron 10 sacos de carbón, diz que gañou ese día máis que seu pai en todo o mes nunha serradeiro que traballaba. O sea, meu avó traballaba nunha serradeiro, que foi donde traballou meu pai tamén ali, e gañara el en un día vendendo carbón máis que seu pai en un mes enteiro no aserradeiro. O sea, que mira ti, Increíble. Porque era terra de ferreiros aquela. De feito, o avó de meu pai era ferreiro. Buah. Sempre admirei a esa xente, ¿no? Psicolóxicamente tamén eran moi potentes esa xente. Home, psicológicamente. Mais... A ver, visto dende aquí, diste, jo, pasaban moitas penurias, tal, non sei que, pero tamén é un pouco o que falábamos contra o principio, ¿no? Que falábamos de que ese descoñecemento moitas veces dache moitos azos, ¿no? Ti imagínate, por exemplo, que nos non souberamos que existe internet, ¿no? Que de repente non souperamos que existe internet, nin souperamos que existen os teléfonos móviles, nin nada diso, seríamos felices igualmente. É dicir, se ti non sabes que existe algo, non, sí, tampouco botas en falta. É dicir, e vou poñer un exemplo. Cando era máis novo, cando empezaba eu a miña relación coa miña Lucía, alá polo 2001, estábamos metidos nun tema de Junior, que se chamaba un movemento de acción católica para os nenos, non? Ajá. Entón, éramos monitores de Junior. Pois un grupo que tiña Lucía, unha rapaza era cega. Vale? E Lucía fixo unha pregunta ao grupo de nenos. Eran todo nenos videntes, menos unha rapaza que era cega. E, ou invidente, como dirían os pelfinistas. Pero bueno, ela dicíase cega. Entón, Lucía fixo unha pregunta moi chula, ¿no? Que desexaría de ester? E claro, ti, vidente, que ves, pensas que a rapaza cega vai dicir, eu desexaría ver. Claro, efectivamente. Pois non. No, Ela dicía que desexaría ter un vestido como o dunha princesa. E diste, hostia puta. Sabes, o resto, pois eu ser máis alto, pois eu ser máis forte, eu ter o pelo máis longo. No, a nena cega non anhelaba ver porque nunca veu. Non sabe o que é ver. Que outra nena. Claro, non sabe o que é ver. Ela non, claro, non bota de menos ver porque nunca veu. Claro. Entón, claro. É como a primeira vez que andas en moto, volveste tolo. A primeira vez que escalas, volveste tolo. Por qué? Porque non sabías o que era escalar. E cando sintes, claro, esa adrenalina, ese medo inicial, ¿no? Aquelo que dicías ti da primeira parede, ¿no? Que dicías ti, Dios, fíxoseme moi grande, anos despois era unha miniñada. Pois, claro, eu penso que esas cousas, ¿no? Que moitas veces é o descoñecemento, ¿no? E fío agora, estáseme ocurrindo, fiar pola cultura, ¿no? Moitas veces pois non coñecemos a nosa cultura galega. E cando a coñecemos, dámonos conta, no, que me pasou a min moitas veces, do ignorantes que éramos do noso. No? Entón... Si permite esa precisión, ou polo menos a miña opinión, do ignorante que nos fixeron. Do ignorantes que nos fixeron. En realidad, eu fixen tamén a universidade e tal. Quero dicir, o ciclo normal reglao de educación, no? O BUP e todo o tema. Pensaba que sabía algo, hasta que me di conta, non fai tantos anos, empecé a descubrir de cousas que hoxendía xa se coñecen máis e gracias a internet tamén, ¿no? Da nosa historia, da nosa cultura, do complexa que é, do tetaédrica que é. Eu, por exemplo, son un admirador de Manuel Gago, un tío que ten unha cabeza macho, poliédrica. Sí. A ver, sabes, xente que digas...
É como te explica, é como Si algún día te, no, é que vouche cambiar un pouco a perspectiva, dache uns ángulos e dices, hostia, no, no, é é que digo diferente. Unha cousa, se algún día Manuel Gago venga ás conversas da Lobeira, ese será o maratón das conversas da Lobeira, ¡Oh! Se a él lle parece, sabes? Teríamos que facer eu non seis sei, horas. A mellor unha conversa de 6 horas ou unha cousa así, Sí, para sacar sí, sí. Para... Rollo discurso de aquí, Mi do madre Castro, ¿no? De querida, Fidel mi Castro. madre querida. Que facía E que eu discurso de seis horas. vin unha das expos que fixo na Cidade da Cultura sobre a Galicia nos libros, coido que era, ou eran unha serie de manuscritos da Idade Media e de por aí traídos de fora todos. Non había ningún deles di aquí dos do rei, ah, sí, por favor. O Manuel Gago. Di aquí, ah, sí, por favor, claro. Estaría genial. Pois eu vira unha historia que organizara él, penso que a montara él a exposición esa, que sí, fora cando vale. viñera o libro que falaba de Brigantia e de Breogán e todas estas cousas, que é irlandés, e conseguiu traelo a Galiza, foi a primeira vez que veo a Galiza ese libro. Eu vin esa exposición e eu flipaba, tío, iba de fito en fito aí dicindo, Dios mío, pero que ignorantes son, que iba coa boca aberta como un neno pequeno, sabes, a pel de galiña completamente, é dicir, é que flipando, e sí, nunca, sí. Nunca me declarei, cando eu era neno, era moi malo en historia, porque a historia que nos ensinaban a nós, non sei se a ti che pasou, pero a historia sí. que nos ensinaban a nós era de chapar, de estudia, sí. Estudia, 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 sabes, non era unha historia divulgada nin comprensible, sino era, que pasou a la desamortización de Mendizábal, e ala, veña, Era así. Non te chamaba nada, ¿no? Non te chamaba nada. Sen embargo, hoxe en día declárome moi moi dixo onte dos do rei filo heleno, pois eu son filo histórico. Vale. Eres histórico. Bien. Gústame moito a historia, también. pero a historia divulgada, a historia, estas historias que te contan como que, bah, non é importante e de repente descubres, sabes, fanno moito. Gústame moito programas como O Tigre do Futuro, de podcast, vale? Que fan os A que cheira papá, ou O Baleiro Perfecto, que fanos como temáticos, no? Pero é máis fantasioso, é máis de literatura de fantasía e estas cousas. Ou os de Gurrucho de Vodcast, cando fan esas comparativas, no? Con películas e fan as historias que puderon motivar esas películas. Non sei, mólame moito esas cousas, no? Esas historias sí. Esas historias de nada que de repente son historiazas, no? Son historiazas, exactamente. Sí, sí, sí. Tamén, eu creo que tiñamos esa información agochada, non deliberadamente, pero non tiñamos acceso a ela. Ahora creo que Internet ten moitas cousas malas e moitísimas boas. Eu son un defensor de Internet. Creo que abre e democratiza a información. Sabes, podemos escoitar pues, discursos de xente que nos interese, pues, en este caso xente académica, homes e mulleres que poden explicar historias que flipas porque non, pues, quen accede a esa información? Pues expertos, ¿no? Sí. Está ben que se divulgue. E a mí pasou o mismo, Síntome reflexado totalmente. A mi historia non me gustaba e resulta que ahora teño libros de historia, devoro os libros de historia, me encanta. Sí, eu non leo. Se recomendo un libro que é o Atlas Arqueolóxico de Galicia, é espectacular ese libro. Porque fala da evolución histórica a partir do cambio da paisaxe. E de entender claro. A nosa paisaxe e tal. Claro, é como entender onde se vive un, pois, ao final é complicado. É un sitio tamén con moita historia. É unha pasada, é unha pasada. É Porque unha pasada, ti decías que estudiache, reglado, tal, non sei que. Que estudache, Luis? É un inxeniero de montes. Inxeniero de montes. Ingeniería técnica, daquela sabía que facer a técnica, depois a superior. Pois eu chapei máis dúas. Claro, e despois diso, acabas, porque ti parache por Jaén tamén, non? Agora estás en Granada, non si? En Granada, sí. Pero ti parache en Jaén aquí algún tempo, ou non? Sí, sí, sí. Na sartén de España, traballache. Traballé en Jaén, sí, bueno, ali vai calor. Córdoba, Jaén, vai calor. Vai moita calor, sí, sí, sí. Pero, bueno, que estuve moi a gusto sempre aí. Eu sempre digo, eu vivi en varios sitios, ¿no? Do territorio peninsular. En Jaén e aquí en Andalucía tardei en adaptar 2 horas. Bueno, sí. Sí. Eres a nivel de da calor. Xente.
A nivel Ah, da xente. vale. No, a nivel do clima non estou nin adaptado ahora. Que va? Morro da calor aquí. É que eu morro moito. A mí sí, mata, sí, mo, no, mata no, a calor. O clima de veino regular. Ahora xa un... Non che pasa a ti, non che pasa a ti, agora que vexo que non estás adaptado aínda, vouche dicir a miña historia. É que eu son máis de frío que de calor, porque digo eu, claro. Coa frío, ti podes poñerte ata que non poidas camiñar. Podes poñer capas e capas e capas e abrigarte e ao final non ter frío. Agora ben, co calor, chega un momento que o pelexo xa non o podes quitar. Sí, tío, é criminal. E Porque claro, tú tamén aí vives moito en peta, Madrid, ou vives en Madrid ou a medias, non? Oh, eu Esa os sucia agostos calor, en Madrid son porque horribles. ali Os tamén agostos. peta, eh? Sí, os agostos en Madrid son horribles. Son Ese horribles, é porque horrible. ademais ven a calor de abaixo. A calor ven Do do chan. asfalto. Sí, do asfalto, é asqueroso, eh? Sí, É sí, asqueroso. sí. Eu non o levo ben, eso non o levo ben. A coa xente, genial. A verdad que estuve moi Sí, a a ver, a gusto xente con moi ela. aberta, a xente moi aberta. Sí. Xente, e despois tamén os mitos e todos estes rollos, no? Que un viñen, a verdad, con mente bastante aberta, pero tamén se che van caendo. Eso de que non son de non sei que, pero logo non son de verdad, todo mentira, son auténticamente xente igual, vamos, super top. Son colegas, Sí, que hombre. son colegas para sempre, é unha pasada, vamos. Mira o Esa... que nos di Ana Blanco Roca, que ponnos aquí, a ver si sale ahora. Luis, da gusto escoitarte, falas da escalada coa mesma paixón que a practicas. Unha aperta dende Gudín. Friol, a niña, unha aperta pa ti, pa Fran e pa as nenas. Bueno, Venga, máquina, Ana, outro... Digo, entón, un enxeñeiro de montes, apaixoado da escalada, sí. Quero que me expliques unha última cosa, unha última cousa técnica, vale? Que diferencia hai entre ti, cando fixeste, entre vos, ti más David, cando fixestes esa apertura de Gaia, e eses profesionais dos que falabades na entrevista, no? Na entrevista que vos fixeron en Total Clean, eses profesionais para os que diciades que esa apertura era adecuada. É dicir, vos non erades profesionais daquela. Que vos diferenciaba deses profesionais? Eu nunca me gañei a vida escalando. Pódese gañar Quizás a vida un momento escalando. Que puiden, non sei moi ben, pero non me decidí nunca a eso. Que sempre quixen manter como un sitio de recreo para min. Sabes, non quero mezclarlo con laboral. Sempre quixen separar, sabes? Pero digo, Nin quero ser rescatador, nin quero ser guía de montaña, nin nada de nada. Eu vale. quero escalar. É Con os dicir, amigos e as miñas amigas. É dicir, pódese vivir da escalada sendo facendo un deses traballos, rescatador, guía de montaña, etcétera, pero non escalando en si sí mesmo, non? Sí, escalando tamén. O sea, Sí. escalando, claro, sí, a través dos sponsors, eu teño dous sponsors que son Solo Clean e Scarpa. Bueno, a través dos sponsors hai xente que pode chegar a vivir, pero claro, xa te obligas a ter que estar facendo actividade sempre, actividade punteira, actividade noticiable ou claro. Que diferencia hai con nós? Pues, eu me podo preparar para facer unha escalada difícil, igual eu non teño prisa, igual me preparo 6 meses en presa tranquilamente, e chega o día e podo ter un nivel alto en eses momentos. O escalador profesional tense que manter todo o ano, anos e anos, sabes? Se lesiona un dedo, se che acaba a actividade. Un xonllo, calquer rollo. O sea, cantas veces lesionache, cantas veces escordache un dedo? Uf. Perdiche la conta xa. Sí, o que pasa é que ao final un aprende xa, eh? A escoitar, a parar, a non sei que, ora venda un pouquiño, hai que parar uns días, chaval, o jengibre. O jengibre, todas estas ervas, como se chama, cúrcuma, hasta en el carné de identidad, ¿me entendes? Cúrcuma en todos os lados. Pa inflamación. Ah, vale. Claro, porque esa é outra. É dicir, eu tiña un colega que facía tiradas longas en bicicleta e decía, o tipo decía que cando chegaba a casa tomaba un... Como lle chamaba? Non sei calé. Sempre me lío entre o paracetamol e o ibuprofeno. Pero ele tomaba o antiinflamatorio. Non sei calé. Claro, non sei se é ibuprofeno ou paracetamol, pero Nacho, cando chegaba a casa dunha tirada do mellor 260 kilómetros
de pura leña, ¿eh? Vale, o sea, pura leña de facer o tipo a flecha balona a que facían os ciclistas profesionais, pero facela o día antes que era a de cicloturista. Pero Nacho iba dándolle todo, ¿eh? E o mellor marcábase 267 kilómetros aí como un animal en menos de 10 horas, sabes? E decías ti, Dios, vaya colgadura, macho. O sea, é dicir, date conta que en menos de 10 horas é facelo por a máis de 26,7 kilómetros por hora. De media, sabes? O sea, subir por riba dos 26,7 kilómetros por hora, que é ir moi rápido en bici. E o Nacho decía, no, yo llego después, me tomo. Nacho, que era valenciano, decía, yo llego después, me tomo un antiinflamatorio y Santas Pascuas, dice, y a dormir toda la tarde y toda la noche. Dice, sí, esas machacadas eu tamén admiro un pouco eso, ¿no? Eu non me considero no mismo, como decir, cesto, ¿vale? Porque eu fago as machacadas pero con unha ilusión, ¿no? De abrir algo de últimamente de expresar, ¿no? Levo tantos anos xa que como xa me mola un pouco tamén expresar outras cousas, ¿no? Escalando, e buscar, pues, abrir rutas que me gusten, rutas que queden, que sean estéticamente bonitas, xa fora de dificultades ou de buscando tanto este rollo. Oes, e hai un tempo, bueno, cando falamos en agosto, xa falamos disto, contácheme que non sabías si dar o paso ou non dar o paso, tal, dixécheme da túa dunha afición que tiñas, que era escribir poesía, non si? Entón, dixécheme que non sabías se dar o paso, se non dalo e tal, non sei que, e agora na preconversa, non? Porque aquí na Lobeira Today, pois, hai unha pequena preconversa de 10-15 minutos, despois facemos a conversa e despois hai unha posconversa na que Luis Maseu poremos a parir aquí a todo o mundo e tal. Entón, digo, nesa preconversa dicíasme, sí, saindo armario hai 5 meses. Como foi ese momento no que decidiche dar o paso e mostrar a túa escritura, a túa poesía aos teus colegas? Entendo que foi así nun ambiente máis cercano, non? Sí, en realidad, sí, bueno. Encicho, que dirán? Claro, sí, estima, ¿no? Que levaba a cruz, ¿no? Unha cruz que non... E digo, bueno, se realmente son palabras unhas unidas coas outras que che poden gustar máis ou menos, pero inda que as leas non che vai a cortar un dedo nin nada, sabes? Que quero decir que o que quera ler ben é o que eu reflexionei pa mí mismo, dixe, non te compliques tanto que o que quera ler leo e o que non é tampouco é pa tanto, sabes? Que al final non é pa tanto. Sí, a verdad que eu levo escribindo desde sobre os 15 anos, etapas, anos que non escribín nada, outros anos que escribín bastante. Non é que salira do armario, que en realidad os meus colegas, que lles mando un saludazo aquí a moitos deles que se cara me verán ou me están vendo. Mira o que nos di JM. Xa sabía. Mira o que nos di JM Del, que aquí, que di, Luis, un prazer oírte hablar, anécdotas e fanatismo grande e auténtico, siga abrindo camino. Pois un saludo moi grande. Pois mira, eso é, que xa me perdín. Pero vamos, que esencialmente era... que é unha parte de min que nos últimos anos salíame máis. Bueno, xa escribira cosas en algún blog, tuvera un certo tal, seguimento. Porque ti participabas nun blog de montañismo, non? Sí, eu tiña un blog de montaña. Tiñas un blog. Dos primeiros blogs que se fixeron de montaña, que se cadra un dos primeiros tamén. Digo, ti xa escribías aí. Sí, hubo un día que, despois de facer moitas entradas, que era solo de escalada, pois decidín publicar o que pensei eu que eran uns poemas, que resulta que despois había 20. Eu pensei que escribira 6 ou 7 e había 20, sabes? Porque hubo un momento que, bueno, que a xente empezou a falar, unha vez escalando por aí para un rapaz, bueno, falome. En vez de eu de, como decir, bueno, pues que guai compartir esto, non o entendí ou non o supen, non por mal, sino que me retraín, eu son cáncer tamén, Me retraín e bloqueei o chisme de vergonza, de, que sei, tonterías, ¿no? que ahora xa reconozco, as podo identificar. Dices, mira, tío, deixate de rollos. Que ben nos fai a experiencia tamén. Que ben nos fai a experiencia. Sí, fai moi ben. A pregunta que fixeche é moi boa, pero casi me daría consellos, ¿no? Más que de escalada, no, de vida, tío. Mira, non te compliques a vida demasiado.
a veces complicamos. Digo, entón, para cando agardamos o libro de reflexións? Que, por outro lado, teño que dicir unha cousa. Agora que estabas falando de escribir, tal, non sei que, digo, eu, claro, eu vou no coche, na moto, tal, paro nun arcén, gravo unha nota de audio no meu móvil, vale, coa idea que teño, e sigo. Pero ti estás no medio dunha apertura, ou no medio dunha parede, ou nun boulder, ocurreseche algo, e como carallo, que estás repetindo esa idea? Estás repetindo esa idea hasta que baixas, caes por escribir a idea, como é a cousa? Evidentemente, e despois, tú fíjate, díchete conta que non teño memoria ninguna. Teño memoria dun peixe, máis ou menos. Bueno, hombre. Entón, teñome que gravar, sabes? Como non me grave ou non me escriba, cando queira volver a tal, xa non me sae. O sea, teria que volver a empezar a resetear o cerebro e volverme a sair, ¿no? Pero sale meu outro rollo, ¿no? En fin, eu que sei que me lio solo. Pero que... Eu creo que hubo un momento que decidín parar de escribir e incluso de ler poesía. Non li nada en anos porque quería vivir. Porque creo que para poder expresar algo ten que vivir. Es que enche a vida de cousas, de vivencias. Non había demasiado... Non sei se vixe as declaracións de SES de hai unhas semanas que dicía que non se pode... Hai xente que pretende escribir sen ler un libro e xente que pretende cantar sin escoitar unha canción. Cando ela cría que é necesario para escribir ler moito e para cantar ou tocar escoitar moita música. E dicía que hai moita xente que pensa que fai arte e o que fai é merda. E dicía máis ou menos con esas palabras, non? Sí, bueno, entón decidiche parar e poñerte a ler, non? E poñerme a vivir, a ter vivencias na vida, a vivir. E agora xa levo uns anos que fixen todo o contrario, que é comprar non sei cantos libros por ano. Me gasto unha certa pasta en libros e devoro libros. Sí, devoro libros de poesía bastante. Incluso, o sea, gustan os poemarios, entón. Poemarios, a escoltar xente, axúdame tamén a mí a recoñecerme. Entón, volto a facer a pregunta de novo. Para cando o poemario de Luis Penín? Ai, bueno, non teño... O máis puro estilo Platero e yo, facer La Montaña e yo, ou algo. Bueno, está claro, con os eslogan, este, tío. O sea, cando eu teña que... Tal, digo, ya te Fran, en este como che vai, va. A base sí, que che saen, eh. Salenme aquí, despois cando quero eu facer algún pa min, merda, estou 4 horas pensando, dicindo, e como lle poño isto, tal, pero sí, salenme así. Porque o de Today, por que foi o de Today? Xa explicaras unha vez. O de Today, ¿no? foi unha tontería, porque cando eu seguía dous blogs, cando creí o meu blog, que era Vivo na Lobeira, en .blogspot.com, ainda está aberto, ainda están todas as entradas aí, somente ocultei dúas entradas, porque falaban elas de política, e non me mola dar a saber tampouco cousas de política, sendo o que son. Entón, claro. Quiteinas, porque podía ter algún problema por culpa delas, ¿no? Pero o resto está aí, todo, dende o principio, dende 2011 que comecei a escribir, ¿no? Entón, por aquel entonces, eu seguía dous blogs. Un que era Guardog e El Mundo, que era dun fulano que era programador informático, fixo un FP de informática e traballaba nunha multinacional e contaba as súas batallas aí, que é de escacharte, é dicir, é de humor puro, pero puro, de dicir, de peña dándolle con típex á pantalla dun ordenador para corrixir cousas, etc. E ponlles nomes do estilo, pois veo outro día polla en boca e díxolle a triste, sabes, vai bautizando así os compañeros da empresa, ¿no? Cousas así. E despois seguía outro blog que era, bueno, blog, era unha páxina web que era El Mundo Today. Non sei se o coñeces. Sí. Que fai como periodismo, pero é satírico. É dicir, fai noticias de coña, pero por vez, sí. De vez en cando cola vale, e alguna. Ah, polo do Mundo Today, ok, vale. Entón, vale. Como eu tiña o blog que era Vivo na Lobeira, cando eu creei a canle de... Cando eu creei a canle de Instagram, a canle de YouTube e todas estas historias no 2017, decembro de 2017, mira, cantos anos despois do 2011 que empecéi eu con esos blogs e con esas historias, pois eu estaba co Mundo Today, e decía eu, joder, pois molaría tal, a Lobeira Today, e quedábame moi dinámico dicilo, a Lobeira Today, sabes, en plan.
E foi por iso, é dicir, foi por sencillamente por sonar ben. Sabes, sonábame ben a mí pues, na cabeza. Pois pues si, sí, sona ben, a verdade. Tamén chegou a fazer a outra preguntiña. Como foi a túa salida do armario? De decir, voume poñer diante dun micro ou dunha cámara a gravarme para, sabes, porque a mí me parece unha pasada eso, sabes, o sea, non sei, é moi creíble. É certo que se para escribir tes que ler e se para escribir tes que ler e para facer música tes que escoitar música, para falar diante dunha cámara e que quede natural e que sone ben, que non seña un bueno, pois aquí sí, estamos, como faría eu, vamos. Sabes? No, entón tes que ver a moita xente que o faiga ben, no? Tes que pues, ver a... Eu vin moitas entrevistas, por exemplo, joder, é que a comparación vai quedar moi moi sobrada aquí, pero eu vi, a min gustábame moito ver a Iñaki Gabilondo entrevistando a Peña. Sabes que estaba pensando nel? Claro, pois pues, Iñaki Gabilondo a min sí, pareceme inalcanzable, é dicir, a min pareceme inalcanzable porque Iñaki Gabilondo era o típico Nacho que non leva, é o típico tipo que non leva isto a unha entrevista. É dicir, leva todo na cabeza. E vai, bum, bum, bum. E estáche facendo unha entrevista e analizando o que estás contestando e pum, outra pregunta. E diste, ojo. Despois seguía moito, por exemplo, a Valentí San Juan, que é un tipo que fai ultramanes e todas estas historias, e é moi bon comunicador, é moi enérxico, moi tal. Gustábame moito as charlas de motivación que daba Emilio Duró, un vello que dirixeu no seu día a Joplai, creo, unha cousa destas, e foise de aí e empezou a dar charlas de motivación e de enerxía e todo o rollo, e a min gustame moito, a min personalmente, a ver, a xente que lle molen o rollo ASMR más calmado, más e agora imos falar, sabe, a min non, a min ese rollo cánsame e desisto moi pronto dunha cousa así. Entón, gustame moito facelo dinámico, facelo moi tal, moi máis televisivo, non, por dicilo sí, de alguna maneira. Sí, sí. Entón, fixeime moito pues, nesa xente que facía o que a mí me gustaba, obviamente, e eu quería parecerme a eles. Ata que pouco a pouco pues, vas creando, vas collendo o teu estilo, non? É como dicir, pues, deume por escalar, por facer aperturas de outros, tal, despois cambiei os boulders, é dicir, eu empecé facendo unhas cousas, que foi, empecé co vídeo diario de Instagram, que facía un vídeo diario, no primeiro non falei, no segundo falei detrás da cámara, no terceiro xa me gravei falando, pero, Dios mío, había... Depois salió a Can, tamén. Claro, pero tives os primeiros vídeos de Instagram, tibelos, e non hai ritmo ningún, é dicir, había... Boa, estaba escalado un cacho, sabes? Estaba, bueno, aquí estamos, sabes? E había eses silencios que agora tento encher con outras cousas, sin os... sabes? Claro. Entón, pouco a pouco vas evolucionando, é dicir, é como eu agora vexo eses vídeos e pasamo mesmo que a ti naquela parede de Asturias, no? Que ao principio deuche tanto medo e agora claro. E despois máis adiante viche le dixe, ti, pero si isto era de principiante, no? Pois é un pouquiño así, no? E un pouco darte conta de que tampouco, é dicir, non hai que, e falábamos outro día nunha conversa, no? Que non hai que conformarse tampouco, hai que tentar mellorar todo o tempo, ¿no? Dentro claro. Do posible. É dicir, dentro do posible, pois pues, ir tentando mellorar cousiñas, ¿no? Nunca o sabes todo de nada. Home, eso está claro. E a parte que levas bagaxe de horas, de horas. Home, conversa xa van. No, porque despois a edición, eu xa ves que tamén edito os meus vídeos, todo mal, todo aí. Pero enténdote, non te entendo ni de coña, non sei como eres capaz de facer todo eso. Porque para editar un vídeo que dura 2 minutos, igual me voto varios días, sabes? E dura 2 minutos. Imagina todo eso que faz, que sale un chisme, non sei que, aparece un chollo... Bueno, pero eso é práctica. Eso é, ao principio costaba... O dedicarle ao... Claro, eso é dedicarle... É como decir... É como un albañil. O primeiro chollo que fai un albañil non ten nada que ver co último da súa vida. Sabes? É dicir, vai mellorando. Si o Nacho é curioso, ao final vai ser o tipo máis curioso do mundo. E o mellor ve o seu primeiro traballo e di, Dios, que chapuceiro era. Non, é un pouco así. É, coa práctica, no, hai un dito que non é moi, bon, moi ben sonante, pero acapar apréndese capando. Non, ai, sí. É dicir, ti non podes pretender ler un libro e saber escalar.
por moitos libros de escalada que leas, se si non te metes á parede, non subes. No, sí, sí, pois isto sí, sí, é un pouco o mesmo, ¿no? Ti podes ter 18 cursos, imagínate, ti podes facer unha carreira e voume sobrar de novo, vou tirar outro triple, ¿no? Ti podes facer unha carreira de xornalismo, pero se si nunca practicas o que estudache, se si non fas por innovar no que estudache, porque o mellor o que claro, estudache xa non estaba na última onda, sabes? Xa hai cousas máis novas do que ti estudache. Dicía outro día Leandro, no, na pasada conversa, dicía Leandro que ele estudiou para delineante, pero claro, ele estudiou para delineante con compases, con grafos e con tal, e cando saiu de delineante, todo era AutoCAD. Todo era AutoCAD. Entonces dixo, tuvo que facer un curso, tuvo que sair de delineación e facer un curso de AutoCAD para reciclarse. Pois isto é o mesmo, non? Moita xente pensa que porque ten a carreira tal, xa, bueno, xa sabe todo o sabido e por saber. E cando chegas á sociedade, á vida real, daste conta de que non, de que tes un papel, como decía un colega meu que tiña filoloxía, tes un papel rosa que di que tes ese título. Pero de aí a que saibas ensinar, pues que saibas facer tal... Totalmente, vamos, suscribo o que acabo de decir. Isto aprendino na Universidade da Vida, ¿eh? Sí. Que ao final, por exemplo, empezas a pensar cosas que... Eu, a mí me gusta tamén moito a música, ¿no? Bueno, hai ahora unha serie de rapaces igual de 20, 22 anos, sea, que fan unha música que flipas. A mí me gusta, porque sona diferente, en fin, polo que sea, ¿no? E cando lle preguntan cal é a súa formación, por exemplo, hai un rapaz que me mola moito, que ademais é daí do Ourense, que é Sen Senra, que está petando, chaval, fai unhas atmósferas sonoras moi guapas, sí. El canta en castelán e tal, pero bueno, é un artistazo, vamos, para min. E o rapaz aprendeu no todo autodidacta. O sea, quero dicir, señores que dan clases de música, igual non se dan cuenta de que, por exemplo, dar clase de música clásica, que é o que nos dan os conservatorios en Galicia, é casi, pues non digo que raro, cando está algo establecido que en realidad o que estás estudiando é a música do centro de Europa, que é o seu folk, é a música clásica, ¿no? En certa maneira, ¿no? Que nace moito ali en Italia, na zona do norte de Italia, Austria... Teníamos que chamar a Jenny Dorf. En fin. E, sin embargo, aquí non temos escolas, que sí que hai, pero non tan potentes para enseñarle a xente, pues, a tocar pop, rock, punk ou tradicional, ou estudiar o tradicional. Igual que en Andalucía tampouco hai escolas de flamenco. Sí, eso reivindicaba o Quique Peón outro día, que parece mentira que nos conservatorios galegos non se ensine danza tradicional ou música tradicional. Claro, é ilóxico isto. Sí, sí. Pero bueno, eu que sei. Esa estaríamos ahora na fase de amañar o mundo. Claro, claro. Estamos empezando a ir cara a zona... Claro, amañar o mundo acabaremos falando de comer. Onde teríamos que cortar a conversa e empezar a falar tin máis eu xa das nosas cousas das que falamos ali en Vilalba tamén. Reparando o mundo e dicindo, no, aquí este parche hai que poñelo porque... E pero... te oi chamándote, oye, Frank, é que vai a día aquel, porque sí que é certo, liámonos, como a puñeteira ovella na silva, É que cheguei, cheguei como, a, sí, sí, cheguei como as 4 da tarde, unha cousa así a casa, e Lucía ali con morros dicíndome, bueno, xa comín sola, sabes, en plan, xa comín sola. Esa doe, Sí, sí, no, jova, vamos, do unha min que lle dixen, no, unha hora e media, dúas horas, e xa estou na casa para facer a comida. Xa estou na casa para facer a comida e cheguei, xa ela comera o postre, xa, bueno, todo. En fin, se queredes lanzarlle a Luís as vosas preguntas no chat, podedes facelo. Mentres tanto, vou dicir que isto, en algún momento da miña vida, que me dé tempo, como digo sempre, isto sairá en podcast e sairá en YouTube, que teño tres pendentes xa de colgar en YouTube. Ao final vou ter que facer como as outras veces. Facer 4 e publicar as 4 seguidas. Tamén dicirvos que podedes suscribirvos a esta canle, que iso podedelo facer co Prime, ou podedes seguir a canle como fixeron dende que comezamos a falar, dende onte, fixeron Glendi,
fixérono MacPain, fixérono Gala Penin, non sei que me dá que é familia, e Roy Penin. E de paso, voulle dar as grazas tamén a moito ollo que veu cunha raíz, vale, hai un anaco, fixo aí unha raíz total e trouxo a Glendi. Glendi dixo raíz. Bueno, pues, grazas Glendi por dicirnos o da raíz, xa mostrei aí en pantalla. Porque nas conversas, non sei se vos dades conta, pero nas conversas non interactuamos tanto, porque a min o que me interesa é que coñezades a este home que é un escalador, leva a escalada nas veas, vale, porque que senón non se entende. El mismo defineuse como un conquistador do, como era, conquistador do inútil da nada. Do inútil. El dice iso, pero realmente a min parecenme grandes proezas, ¿no? O que fai esta xente que moitos, pois ao mellor de primeiras non entendemos, pero que sin esas proezas, pois ao mellor as nosas non terían senso de ser, ¿no? É dicir, se eu non vira a alguén intentando cousas imposibles, non me animaría eu a probarme a min mesmo, a facer determinadas cousas para probar, ¿no? Entonces a min pareceme moi loable todo isto. Luís, non che vou roubar máis tempo, non publicamente, xa cho roubarei despois. Pero públicamente coido que podemos deixalo aquí se ninguén fai ningunha pregunta polo chat, pois imos ir rematando isto. Moitísimas grazas polo teu tempo. Estás convidado tantas veces como queiras a vir a Lobeira, xa sabes, ti dísme, oh, Fran, pues apetece ir falar contigo outro anaco, pues facemos outra conversa, non hai problema, porque aquí non imos con modas, non imos con xente super importante, imos con xente que mola e que paga a pena falar con ela. Moitas gracias, tamén contigo paga moito a pena. Sigo te fai bastante tempo. Sí, sí, vídeos ahí, en fin. Dende aquela conversa, eu penso que comezou aí a relación virtual con aquela conversa que lle fixera ao Gonzalo, ¿no? Gonzalo de Pirineos. Xa fai, Pirineos, xa foi das primeiras, aquela foi das primeiras. Sí. E dende aquela, pois pues, levamos, iba a che dicir antes que podemos levar, pasamos xa das 70 conversas, ¿eh? 70. Axudas moito a coñecer xente moi, é o que distí, no, moi peculiar, no, que sendo de outra maneira se cadra nunca sobre as opinións, no. O Miguel de Liramos me encantou, xa cho dixen antes, que además dixeron, "Vas me cambiar o nome da a Lobeira yesterday." Escojonei de risa que sacou. Xa duraba, non digo, "No, vaya cabra, xa vamos." Sí, sí. Porque xa pasaban bastantes horas, sí. Jo, pois moitas grazas por ter acudido a esta chamada. A segunda vez, este home xa foi dos que desvirtualizamos. No, desvirtualizámonos antes de falar na conversa, que iso tamén mola moito. Entón sí. Estivemos ali como 3 horas e media falando ali con cafés de por medio. En analóxico. Falando en analóxico, que de feito eu carguei con todo o aparataxe para gravala in situ ali, pero prestounos tanto esa conversa que dixemos, nah, xa faremos online e esta é para nós, porque iso tamén mola, verdade? Oxe, sí, que se ven esa xente nos concertos, no, cos móviles e todo isto, disti, moitas veces presta facer cousas para ti. No, a min non sei que fixen aí atrás, que me decía Lucía, pero graba, e dicía eu, no, isto é para min. Sí. Sabes, non me apetecía. Estaba disfrutando tanto, coido que era un fulano explicando algo, non? E era un tipo explicando cousas de antes, ¿no? Como se facía tal, como se facía cual. E dicíame Lucía, pero graba. E dicía eu, no, porque isto é pa min, isto queda pa min. E se quero gravar, xa falarei co fulano, xa volvería a quedar e xa gravarei. Pero a primeira, a min das primeiras veces, sempre me mola pa min. Sabes? Disfruto eu. E despois, cando disfruto eu, xa lle direi a xente o que poden e o que non poden disfrutar. Claro. Según o meu punto de vista, claro. Pois moi bon. Desde logo que sí. Bueno, Luís. Pois agora... Gracias. Dime. Que digo que moitas gracias por invitarme. Estuve super guai aquí contigo, como da vez que tal. Eso non quita que doutra quedemos aí en Vilalba, Friolo, ali na tua casa para votarlle o que lle temos que votar.
Por exemplo, de vaca, que tal? Bien, ¿no? Por suposto, votamos calquera cousa, a brasa. Ti sabes que votamos até verdura. Xa está, así, a vida sigue, ao final, relacións humanas é o máis importante que temos na vida. Sí, dende logo, dende logo. Sí. Entón, agora imos facer a maxa do directo, que é dicirlle a xente, non te me vayas, Luis, dicirlle a xente que moitas grazas por estar aí, moitas grazas polo vosso tempo tamén, que estivestes vendo todo isto, vale? Recordarvos que este é o último directo ata o ano que ven voltamos a 11 con o día 11 coido que é coa Patiño en Twitch e os neoloxismos, e o 12 entrevistamos a grandísima periodista e mil millóns de veces coñecedora do internet galego dende os seus orixes, María Yáñez, vale, que anda responsable de 20 na Praza, da revista cultural de 20, do diario digital 20. Entrevistaremos a entrevistadora, entón estará moi guai esa, porque ademais xa estivemos falando varias veces e o certo que sí, mola moito todo o que sabes a muller. Entón imos falar con ela e voltaremos con iso e con moitísimas cousas máis, con programas novos, con cousas novas das que saberedes o día de fin de ano no vídeo de análise de este 2021 e o vídeo de o que pode vir para 2022, que sempre digo vai vir e despois ven o que ven. Entón, o que pode vir do 2021, que xa veredes o que ven e o que non ven. Entón, como digo sempre, vémonos noutra e apertas. Dios, teño unha cara de cansado que flipas, eh? Sí. Estás cansado, ¿no? Foi un día longo, sí. Teño os ollos achinados, estou así cos ollos. Además, esta luz non me axuda nada. Agora imos facer unha raid, que é o que facemos aquí no Twitch. A ver se atopo. É que estou vendo a pantalla ali atrás, tío. Está deixando a vista en riba, ¿no? Uau, pero moito, eh? Iniciar raid hacia o canal, vale. Entón, imoslle facer unha raíz, temos a Mariña e a Hanabi. Entón, ti decides, hoxe. Hanabi xoga xogos, está xogando o Silent Hill 2. Xoga xogos de medo. E Mariña está xogando o League of Legends. Entón, ti decides a quenlle facemos a raíz, porque a CRT Vegano lle vamos facer, que xa ten moita xente aí vendo. Pois, xogos de medo. De medo, imos para o Hanabi outra vez. Fixemos yo onte, imos yo facer hoxe outra vez. Vamos lle dar unha alegría. Entón, imos yo facer unha raíz ao Hanabi, ou veadelle aí, entradelle cun au, vale, ao Hanabi no directo. Cando chegue de salir o directo, entón, imos iniciar a raíz, unidevos á raíz aí, a tutti plain, e imos yo facer unha raíz. Unidevos aí con 8 espectadores. Imos para lá. A ver, aí estamos, de raíz. Sí. Pois, Odito, moitas grazas por chegar ata aquí, ata este ovo de Pascua que adoito deixar agora nos vídeos de YouTube. E iso, apertas e feliz ano novo.